Ben, boa tarde a todas e a todos. Iniciamos o pleno ordinario do mes de xaneiro de 2026. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta das sesións plenarias do 30/12/2025 e da extraordinaria urxente do 30/12/2025. Apróbanse? Sí. Punto número 2, expediente sobre Consello Escolar Municipal de Culleredo, proposta de designación de membros do CEM pola corporación e composición actual. Ten a palabra a concelleira de Educación. Moitas grazas, señor alcalde. Hoxe traemos á aprobación do pleno o nomeamento dos 10 membros do Consello Escolar Municipal que lle corresponde designar a esta corporación municipal, conforme o establecido na normativa vixente, e a dación de conta de como queda a composición actual do Consello unha vez incorporadas as designacións dos distintos sectores e a proposta da corporación municipal. Esperamos contar co seu apoio. Moitas grazas. Algunha intervención? Sí. Tais? Sí, moitas grazas, señor alcalde. Decir que o CEM, o Consello Escolar Municipal, é o interlocutor válido para xestionar as demandas educativas. A día de hoxe, este ente conta con 30 baixas de membros que xa non teñen representatividade. Perdón. Decir esto porque esto significa que a día de hoxe o interlocutor válido que temos a estos efectos non estaría lexitimado ou, mellor dito, non estaría actualizado. Tendo en conta esto e tendo en conta todas as demandas educativas que houbo, ao longo deste mandato e que na actualidade, entre outras, se centran especialmente na demanda actual por parte das AMPAs da falta de especialistas, PT, AL e cuidadores, que estas demandas se van a reactivar ao longo deste 2026 e que entendemos que o reactivar o órgano do CEM nos servirá para que a reclamación das AMPAs se transformen, en acordos válidos oficiais para poder respaldalos e levalos á Xunta, entre outras cousas. Asimismo, somos conocedores tamén de que hai diferentes demandas de centros educativos que necesitan a día de hoxe subsanar certos desperfectos e que tamén así se van a ver representados neste órgano para que tanto o Concello ou a Xunta, neste caso, sea que tenga competencia para facelo e levalo a cabo, poida recibir esas demandas de forma oficial e poder respaldalas a maior brevedade posible. Dito todo isto, non temos outra que evidentemente votar a favor desta proposta e que se poña a traballar canto antes en todos estos ámbitos e os que xurdan. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Arrenaga. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, é unha moi boa noticia que se poña en marcha o Consello Escolar Municipal. Queremos deixalo claro, consideramos isto unha excelente noticia. Desde o BNG levamos moito tempo reclamando que este Consello sea un espazo para un traballo colectivo, onde se compartan problemas reais da comunidade educativa e se busquen solucións conxuntas. Fixémolo este curso, o anterior e o anterior do anterior, etcétera, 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 sen que vostedes atenderan a estas demandas. Pero insistimos, porque defender os intereses da veciñanza, neste caso a comunidade escolar, é necesario e non imos deixar de facelo. Dito isto, o primeiro que hai que sinalar é que a composición do Consello Escolar Municipal está completamente fora de prazo. Todos os membros deberían de ser renovados, tal e como recolle a normativa. As persoas que forman parte do Consello en representación dun colectivo deixan de selo no momento que cesan na súa representación. A ordenanza municipal é moi clara. Ten que se renovar a metade dos membros do Consello Escolar Municipal cada 2 anos, a excepción dos representantes dos alumnos que se renovan completamente cada 2 anos. Ademais, a ordenanza establece a existencia dunha comisión permanente que consideramos que debe elixirse en primeira convocatoria, se queremos que o Consello funcione de verdade e non que quede nun xesto simbólico. Hai que activar todas as ferramentas que a norma permite, sempre. A comisión permanente é clave para traballar asuntos urxentes ou de actualidade sen necesidade de convocar ao pleno completo, formado por arredor de 30 persoas. Por iso tamén debería mencionarse expresamente na comunicación ás persoas designadas. Estamos a 27 de xaneiro. O curso escolar comezou a principios de setembro. Imos con atraso. Por iso, señor alcalde, señora concelleira, é importante que isto non ocorra como cos concellos de participación veciñal que se convocaron unha sesión constitutiva e logo desapareceron. Propoñemos que na mesma sesión constitutiva se continúe cunha reunión de traballo real e que xa leve unha orde de día clara para a primeira convocatoria. Por tanto, dende o BNG propoñemos abordar como mínimo os seguintes asuntos. En primeira, avaliación do mantemento dos colexios con elaboración do plan de acción. Avaliación do mantemento dos institutos, tamén con un plan de acción. Análise da implantación do ESO no rural. Este concelleiro que lles está falando pois foi un pouco o motor da solicitude da ESO no rural a través da plataforma Somos Rural, avalada por centenares de firmas e casi todas as asociacións de veciños, Federación de Asociacións de Veciños e incluso AMPAs de todos os colexios, casi que todos os colexios do municipio. E é unha demanda real moi avalada por todo o Concello e que se aprobou en este pleno e que tamén se levou ao Parlamento galego, onde contou co apoio do PSOE, pero foi bloqueada pola Xunta do PP. Tamén debe de contar cun punto para apoio ás familias que reclaman profesorado especializado, que están mobilizándose e seguirán mobilizándose, incluindo o rexeitamento das limitacións ao dereito de manifestación. Demanda á Xunta para a sinatura dun convenio de reforma e uso do pabellón de Rías Rego da Trabe e solucionar os problemas de transporte escolar, en especial a situación da curva do Morteiral en acceso á Ermida de Ternande. Chegados a este punto, a pregunta é clara. Cando será a primeira convocatoria efectiva? A propia ordenanza municipal recolle que o Consello Escolar Municipal é un órgano de asesoramento, consulta, proposta e información en todas aquelas cuestións que afectan planificación educativa no ámbito municipal. Desde convenios coa Consellería, transporte escolar, mantemento dos centros, investimentos educativos ou calquera outro asunto relevante para a vida escolar no Concello. Non é, polo tanto, un órgano decorativo, é unha ferramenta útil e necesaria, e se se activa ben, pode mellorar de maneira real sustancial a situación educativa do noso municipio. Iso é o que agardamos e iso é o que imos exixir. Moitas gracias. Disculpa. Sí, nada, a min gustaríame agradecer as aportacións dos compañeiros, decirlle que en canto teñamos esta composición aprobada, pois procederemos á súa convocatoria. Perfecto. Procedemos á votación. Non temos ningún inconveniente en incorporar todos esos puntos na orde do día. Igualmente. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Igualmente dicirlles que para sucesivas convocatorias que poida haber, que poden facer as súas aportacións para os diferentes consellos, e as elevaremos, sí. Sí. En Junta de Portavoces había salido la posibilidad de si podrían participar los portavoces de los otros grupos municipales en este Consello Municipal como una herramienta que es de participación ciudadana, si podríamos estar como, aunque sea con voz pero sin voto, o sin voz y sin voto, pero también para poder ser partícipes de todas las demandas y necesidades que surgen. Y también, ya se había propuesto desde el Partido Popular en el pleno de organización, lo vuelvo otra vez a trasladar, si hay posibilidad de aparecer como oyentes o poder asistir al Consello Municipal. Ajustaremos está ajustada a derecho y cualquier opción que se pueda plantear la aceptaremos. Pasamos al punto número 3, dación de conta das resolucións da alcaldía. Y parte de control, punto número 4, moción do Grupo BNG para a modificación urbanística que permita a construcción dunha sala multiusos anexa no pabellón de Tarrío. Non sei quen quere intervir neste punto. Señor Villarrenaga. Grazas, señor alcalde. O pabellón de Tarrío é unha das instalacións deportivas máis utilizadas do concello. Nela adestran, compiten numerosos clubes, especialmente deporte base, e comparte contorna cun campo de fútbol configurando un espazo deportivo de referencia para o Culleredo. Esta intensidade de uso pon de manifesto unha realidade clara. As instalacións actuais están ao límite da súa capacidade funcional, deixando de lado a evidente falta de mantemento do que é a instalación principal. Unha das carencias máis evidentes, despois da mencionada mala condición da instalación, é a ausencia dun espacio específico para o traballo físico complementario. A preparación física, a prevención de lesións e o adestramento específico son os elementos esenciais en calquera práctica deportiva, tanto organizada como non. Sen embargo, o pabellón carece dun ximnasio ou sala multiusos axeitada, o que obriga aos clubs a improvisar espazos e a renunciar a parte do seu traballo formativo. Nos últimos anos ten sido trasladado polo propio goberno municipal que a parcela na que se asenta o pabellón de Tarrío ten esgotada a súa edificabilidade. O que impide legalmente a construción directa dunha nova edificación anexa mediante licencia ordinaria. Esta limitación urbanística non invalida a necesidade de infraestructura, pero sí determina que a vía correcta para facela viable sexa a planificación urbanística específica. Neste sentido, a lexislación urbanística ofrece ferramentas claras para actuar. Se a contorna estivese cualificada como solo rústico, o Concello pode recorrer á elaboración dun plan especial, tal como se fixo en Rumbo, hai nada, que permita ordenar o espazo e dotar a zona de infraestructuras necesarias. Se non é o caso, existe tamén a posibilidade de realizar unha modificación puntual das normas urbanísticas vixentes, que é un instrumento habitual cando se trata de incorporar novas dotacións públicas por razón de interese xeral. Estas vías permitirían abordar de forma global o ámbito deportivo de Tarrío, definir con claridade a nova edificación que se presenta, impulsar e garantir todo o proceso que se realice con plenas garantías legais. A futura sala multiusos tería como función principal a de ximnasio, orientado ao adestramento físico dos clubes que utilizan tanto o pabellón como o campo de fútbol. O seu uso permitiría mellorar a cualidade do adestramento e optimizar horarios. Tamén reducir a saturación dos espazos actuais e avanzar nun modelo de deporte base máis moderno, seguro e eficiente. Esta moción non pretende unha actuación improvisada nin inmediata, senón ordenar, planificar e anticipar. Trátase de dotar o Concello das ferramentas necesarias para que, cando se den as condicións técnicas e orzamentarias, a nova sala multiusos poida executarse sen conflictos urbanísticos ni técnicos. En definitiva, estamos ante unha proposta realista e legal que responde a unha necesidade contrastada do tecido deportivo local e que aposta por unha planificación responsable das infraestructuras públicas. Por iso, de aprobarse esta moción, quedarían establecidos e se impulsarán estes. Por tanto, propoñemos os seguintes acordos. Iniciar por parte do Servizo de Urbanismo expediente para que os traballos necesarios para levar a cabo os traballos necesarios para unha adecuación da ordenación urbanística na contorna citada, co obxectivo de habilitar o espazo para construír unha sala multiusos anexa ao pabellón de Tarrío. 2. Solicitar todos os informes técnicos necesarios e encomendar aos servicios municipais a coordinación entre as áreas de urbanismo e deportes para asegurar unha planificación integrada, eficiente e orientada aos intereses públicos. E 3. Establecer que a función principal da futura sala multiusos será de ximnasio, destinado ao adestramento físico e preparación dos clubes deportivos que utilizan o pabellón de Tarrío e o campo de fútbol anexo. Conto co seu apoio. Moitísimas grazas. Abrimos unha quenda de intervencións. Algunha intervención? Sí. Señor Leites. Muchas gracias. Les adelantamos que nuestro grupo va a apoyar esta moción, ya que en marzo de 2024 presentamos la misma cuestión, junto con el cambio completo de la pista deportiva del pabellón. En nuestra moción pedíamos un nuevo proyecto y licitación de la rehabilitación acondicionamiento del Polideportivo Municipal de Tarrío, en el del POS adicional 2-2021, y en el que pedíamos específicamente que se adapten las necesidades que transmiten en su día los clubes deportivos usuarios de estas instalaciones y que no se ven recogidas en el proyecto actual, como es el cambio completo de la pista deportiva y la creación de una sala multiusos. La moción fue aprobada y en ese nuevo proyecto no se contempló ninguna de las dos cuestiones. Esperamos que esta moción tenga más suerte y no quede en nada, como el 95% de las mociones que se presentan y aprueban en este pleno, y el grupo de gobierno no ejecuta. Gracias. Concelleira. Gracias, señor alcalde. Conscientes como somos da mellora que suporía para o tecido deportivo de Culleredo a execución de ditas instalacións, coincidimos con vostedes na necesidade de iniciar o expediente para que se estudie polos servicios técnicos e xurídicos municipais a mellor canle para levar a cabo as modificacións urbanísticas que vostedes propoñen, polo que apoiaremos a súa moción, completamente diferente, señor Leites, a que vostedes trouxeron no seu día, que se refería ao proxecto e non a esta modificación urbanística que agora trae o BNG. A obra que vostedes se referían xa se vai a executar dentro da contratación do Concello de Culleredo, e isto é un espacio a maiores para dotar unha nova instalación que faría, pois, esas funcións de ximnasio e de construcción dunha sala multiuso. Polo tanto, son dúas mocións que poden ser complementarias, pero son diferentes. En calquera caso, decir que apoiaremos a moción que hoxe presenta o BNG. Gracias. Señor Villarrenaga, algunha intervención máis? Procedemos á votación. Sí, solo unha intervención máis. Eu, señor Leites, tenme que disculpar, pero tamén entendo, igual que a concelleira de Urbanismo, que a súa proposta non iba na mesma liña, dado que nin sequera solicitaba a recualificación mediante plan especial ou modificación puntual das normas urbanísticas vixentes. Dito isto, agradecemos o seu apoio e esperamos, sí, que se leve a cabo cuanto antes. Vale, moitísimas grazas. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Punto número 5, moción do Grupo Bloque Nacionalista Galego de rexeitamento da modificación da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia promovida pola Xunta. Quen quere intervir do seu grupo? Sí. Adiante. Moitas grazas, señor alcalde. Traemos para aprobación, se procede do resto de grupos políticos, esta moción de rexeitamento da modificación da Lei do Patrimonio Cultural de Galiza promovida pola Xunta. O próximo mes de maio do 2026 vanse cumprir 10 anos da aprobación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galiza, que naceu coa pretensión de ser a base normativa fundamental na que se recollese o compromiso de Galiza co seu vasto patrimonio cultural e histórico. No entanto, o texto legal xa viu a luz dunha forma precaria e cando menos mellorábel, xa que a lei desvirtuaba a lei precedente tal e como argumentou o BNG na fase de tramitación parlamentaria. O PP propoñía unha nova lei que desgaleguizaba a lexislación galega, desprotexía o patrimonio cultural e representaba unha política de defunción do noso patrimonio cultural. A Lei de Patrimonio foi modificada varias veces e na enésima modificación, a través da Lei de acompañamento dos orzamentos para o 2026, preténdese unha reforma para mellorar a xestión, axilizar os trámites e reforzar a implicación dos concellos na protección do patrimonio cultural. Na práctica, 10 anos despois, lonxe de ampliar as competencias e operatividade efectiva por parte da Xunta, o PP foi baleirando a Lei de Patrimonio Cultural de contido, de capacidade executiva e operativa ao mesmo tempo. Unha das consecuencias desta nova modificación é unha delegación masiva de competencias nos concellos nos ámbitos protexidos do patrimonio cultural, volvendo sobrecargar co peso de máis competencias impropias a responsabilidade e a xestión nas administracións locais que, por outra parte, non teñen capacidade, medios, persoal especializado, arquitectos, arqueólogas, etcétera, nin recursos económicos para informar nin actuar no ámbito do patrimonio cultural. Isto terá como consecuencia que haxa unha total disparidade de criterios na aplicación da norma nos diferentes concellos de Galiza e a consecuente desprotección no patrimonio de todas as galegas e galegos. A delegación, como establecía inicialmente a lei, é exclusiva para concellos que cumpran cunha serie de condicións, sobre todo en canto ao persoal técnico suficiente en número e capacitación, mais a Xunta obvia este tema maior e obvia estes requisitos. Mais unha vez os concellos cargarán co peso orzamentario de persoal de asumir unhas competencias que lle son impropias e que ben se verá afectado será o noso patrimonio, por extensión, o conxunto da cidadanía. O proceso de descrédito e baleirado da Lei de Patrimonio Cultural a través do renunciado goberno da Xunta a xestionar as competencias exclusivas que lle son propias de agora un novo paso adiante na desprotección do patrimonio cultural galego. Neste contexto, no BNG consideramos que o Concello de Culleredo debe manifestar publicamente o seu rexeitamento á modificación da Lei Patrimonio de Galiza. E por todo exposto con anterioridade, no noso grupo municipal de Culleredo, o Bloque Nacionalista Galego somete a debate a aprobación polo Pleno desta moción propoñendo os seguintes acordos. Solicitar á Xunta de Galiza a retirada da modificación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galiza que se recolle na Lei de Acompañamento dos Orzamentos 2026, facultar ao órgano competente para tomar cantas medidas sexan necesarias para dar cumprimento a estes acordos, dar traslado nesta moción a todas as forzas políticas representadas no Parlamento galego. Queremos decir que dende o Partido Socialista temos unha engádega que nós veríamos ben engadila a estes acordos e que deixamos que a propoñan vostedes. Grazas. Abrimos unha quenda de intervencións. Algunha intervención? Sí? No? Señor Faraldo. Bueno, la situación del patrimonio en Culleredo es realmente preocupante y el Bloque Nacionalista parece muy preocupado por la capacidad de este alcalde para gestionar el patrimonio. Por eso nos trae una moción de este tipo aquí. Y miren, no voy a fingir sorpresa, cualquiera que conozca la gestión patrimonial de este concello entiende perfectamente esta preocupación. Ahora bien, una cosa es señalar un problema local que compartimos y otra muy distinta es utilizarlo como excusa para construir un relato autonómico que no se sostiene en la ley. Por eso conviene analizar esta moción un poco punto por punto. Hablan reiteradamente de una supuesta desprotección del patrimonio cultural. Sin embargo, la reforma lo deja claro y así se recoge expresamente en su articulado, que no se modifican las categorías de protección ni el contenido del régimen jurídico aplicados a los bienes de interés cultural ni a los bienes catalogados con protección integral, estructural o ambiental. Lo que se ajusta en determinados supuestos es el procedimiento administrativo de autorización, integrándolo en la tramitación municipal, pero manteniendo intactas las limitaciones de uso, las obligaciones de conservación y los criterios de intervención. Y esto no es una interpretación política, es una constatación jurídica. Por eso lo que traen aquí es una moción genérica, que habla de desprotección abstracto, pero no señala ni un solo artículo, ni un solo punto concreto a la reforma que respalde este argumento. Afirman que esta ley valeira de contenido la normativa patrimonial. Sin embargo, y volvemos a lo mismo, basta con leer la reforma para comprobar que lo que se modifican son los procedimientos administrativos, no los niveles de protección. La ley introduce mecanismos para evitar que un mismo expediente tenga que pasar por duplicado por la administración autonómica y la local, manteniendo siempre el marco normativo de protección previamente definido. Reducir duplicidades administrativas no es valeirar unha lei, es hacerla más eficaz. Hablan de una delegación masiva de competencias en los ayuntamientos, pero esta reforma no establece ninguna delegación automática ni generalizada. Lo que hace es integrar determinadas actuaciones sobre bienes protegidos en el procedimiento ordinario de la licencia municipal, siempre conforme a los catálogos, los planes especiales y la normativa patrimonial vigente. Y además, la Xunta mantiene íntegra su competencia directa sobre los bienes de interés cultural, el patrimonio arqueológico y los supuestos de mayor nivel de protección. Por lo tanto, no existe una cesión de la función de tutela de patrimonio. Sostienen que esta reforma también va a obligar a los ayuntamientos a contar con medios, personal altamente especializado, como arquitectos expertos o incluso arqueólogos, dicen. Vamos a ver. Sinceramente, en un ayuntamiento como Culleredo, afirmar que esta lei va a provocar la contratación dun arqueólogo municipal resulta como mínimo un pouco exagerado. No estamos hablando de excavar castros ni de intervenir en yacimientos arqueológicos, sino de integrar informes patrimoniales en procedimientos administrativos que ya existen. La reforma no crea nuevas obligaciones técnicas ni exige nuevos perfiles profesionales. No convierte a los concellos en museos ni en centros de investigación. Simplemente evita que un mismo expediente tenga que ir de ventanilla en ventanilla para acabar diciendo exactamente lo mismo. Outra cosa distinta, y ese sí es un debate político, es cómo gestiona cada gobierno local los recursos que ya tiene. Respecto a la supuesta disparidad de criterios, la reforma la evita, porque los criterios no los fija cada ayuntamiento libremente, sino que vienen determinados por la ley, por los catálogos patrimoniales, por los planes especiales y por la normativa urbanística sectorial y sectorial. La proximidad administrativa no es arbitrariedad, es aplicar normas comunes desde el conocimiento directo del territorio. Finalmente, hablan de imposición de competencias impropias, pero la reforma no crea nuevas obligaciones económicas ni exige la creación de nuevos servicios municipales. Lo que hace es ordenar lo que ya se viene haciendo, evitando duplicidades y retrasos que, paradójicamente, sí pueden poner en riesgo la conservación del patrimonio. En los acuerdos de esta moción no hay ninguna medida concreta para Culleredo ni ninguna mejora específica para nuestro patrimonio local. Por eso, que desde el Grupo Popular creemos que esta reforma no desprotege el patrimonio, sino que moderniza la Administración, reduce las duplicidades innecesarias y refuerza una protección de proximidad basada en las normas claras y procedimientos más ágiles. Y permítanme una última reflexión. Durante años, el alcalde ha justificado retrasos, algunos de años incluso, señalando los trámites de patrimonio como culpables, responsables. Estamos hablando de una excusa bastante recurrente. Esta es una reforma que precisamente simplifica esos trámites. Por eso, sería incomprensible que quienes durante tanto tiempo han señalado la burocracia patrimonial como un obstáculo votasen hoy a favor de esta moción. Gracias. Muchas gracias. Señora concelleira de Urbanismo. Esta reforma da Lei do Patrimonio non é unha modificación técnica, é un cambio de modelo. Reduce controis, debilita garantías e traslada competencias aos concellos sin recursos, sin persoal técnico especializado e sen financiamento. Iso non é descentralización, é unha delegación encuberta e irresponsable. Introduce, ademais, o silencio administrativo positivo, non sei se o liu vostede que tamén coñece a lei, señor Faraldo, en materia sí, xa vexo que ten é vostede moi experto. Introduce, ademais, o silencio administrativo, estou falando, discúlpeme, positivo en materia patrimonial, o que supón desprotección automática por falta de medios, non por avaliación técnica. E preocúpanme as intervencións que se poidan levar a cabo, especialmente, non en Culleredo, sino en Culleredo tamén, pero sobre todo nos municipios de máis de 50.000 habitantes, en espazos tan sensibles como os Camiños de Santiago, poñendo en risco o seu valor cultural e patrimonial. O patrimonio non é un problema administrativo, é un activo colectivo que debe ser protexido con rigor e con responsabilidade pública. Por iso, dende o PSOE, desde este grupo municipal, votaremos a favor desta moción en defensa da protección do patrimonio, do municipalismo real e do interese xeral. Mire, señor Faraldo, eficacia, dicen vostedes que esta lei pretende ser máis eficaz, pero pretenden que sexa máis eficaz a costa dos concellos, do traballo que asumamos nós os concellos e que asumamos tamén as responsabilidades. E despois, bueno, xa o que me parece increíble é que di vostede que os criterios fixados pola lei non son obxecto de interpretación. Non coñezo eu ningunha lei polo de agora que non sexa obxecto de interpretación. Non son obxecto de interpretación as matemáticas, as sumas, as restas, o resto, as leis, ata de agora, por eso existen xueces, abogados, fiscais e todo o demais. As leis son obxecto de interpretacións, por suposto. O que non comprendo, dende logo, nin podo apoiar é que a axilidade non pode ir en detrimento da seguridade e, dende logo, que se poden aplicar distintos criterios. Gustaríame, tal e como dixo a portavoz en esta moción do BNG, engadir unha enmenda para o suposto de que non se rexeite esta lei, tal e como propoñía o BNG, para que subsidiariamente, para o caso de que dita proposta isto non sexa aceptada, instar á Xunta de Galiza a revisar as modificacións introducidas na Lei 5/2016 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia a través da Lei de Acompañamento dos Orzamentos co fin de garantir un nivel axeitado de protección do patrimonio cultural e paisaxístico, especialmente no relativo aos bens culturais catalogados e aos contornos dos camiños de Santiago, demandar que as reformas da lexislación cultural se tramiten a través dos procedementos lexislativos ordinarios con participación dos concellos, dos profesionais do patrimonio e da cidadanía, evitando o uso da lei de acompañamento para modificacións de carácter subsidiario, solicitar que calquera delegación de funcións aos concellos en materia de patrimonio cultural vaia acompañada da correspondente dotación de recursos económicos, persoal técnico cualificado e mecanismos efectivos de coordinación interadministrativa que permitan o exercicio destas competencias con garantías, e reclamar a eliminación do silencio administrativo positivo nos procedementos que afecten a bens patrimoniais, asegurando a necesidade de informes técnicos expresos como instrumento básico de seguridade xurídica e operativa na toma de decisións. Moitas gracias. Dona Bea. Sí, moitas grazas. Non sei, señor Faraldo, se vostede me quere dicir, polo que interpretamos neste grupo municipal, que a Xunta agora fai unha lei porque cas competencias que ten de patrimonio non é capaz de axilizar os informes e que as licencias se dan máis tarde. Quere dicirme eso e entón, neste caso, fala de Culleredo e non fala da Xunta de Galiza. Se os veciños e as veciñas son todos e vostedes non son de cores políticas,. E o Partido Popular de Culleredo Freelance, non sei por que non apoian as veciñas e os veciños cas competencias. Voulle dicir máis. Voulle dicir máis. O Colexio de Arqueólogos, que pasa? Que é un ente raro, cando di que esta lei é unha aberración. O Consello da Cultura Galega, que é un órgano consultivo, ao mellor non sabe o que é, non sei, espero que o saiba, que é un órgano consultivo aprobado no Parlamento e que di que esta lei o que fai é talar totalmente toda a especialización e todo o patrimonio cultural. Si quere, recórdolle que no 2022 o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza anulaba a adxudicación á Xunta a aquela empresa Tragsatec, non sei se lembra vostede, para a encomenda de traballos de informes técnicos e actuacións no patrimonio que lle son propias competentes á Xunta de Galicia En consecuencia, aos funcionarios. Pero claro, agora xa os quitan de todo, porque agora xa collen as competencias e llas mandan directamente aos concellos. Moi ben. Pero vostedes, como din aquí, son das veciñas e dos veciños. Pois vótenos a favor. E vostede, que é un gran especialista co tema dos camiños e todo isto, pois o PP vai ter un desleixo cos camiños de Santiago, co seu recoñecemento como patrimonio da humanidade, porque xa están talando cousas, xa están deixando que as pantallas vexetais, que todo o que era unha icona nos camiños que se collan e se tiren. O proceso de devaluación e baleirado da Lei de Patrimonio Cultural a través da renuncia do Goberno da Xunta a xestionar as competencias exclusivas que lle son propias son un novo paso para a desprotección destes camiños. Si quere, falámoslle da Ribeira Sacra ou da riqueza patrimonial, o mellor é que, claro, con Altri se xustifica todo. Con Altri se xustifica todo. Non sei, o mellor é que hai que buscar concellos acordes que fagan informes acordes e vostedes xa pasen por encima. Moitas grazas. Sí. Un pouco, vamos a ver. Un pouco ya lo que había argumentado, que se trata de que la ley no retira protección. La protección viene determinada, evidentemente, por la ley, por los catálogos patrimoniales, los planes especiales y la normativa urbanística. No hay mucho más que decir al respecto. Sin embargo, sí me gustaría contestarle aquí a la concejala. ¿A cuál? Perdón, a doña Marta. El silencio administrativo positivo deja los bienes culturales en una situación de vulnerabilidad, es lo que me está diciendo usted. Sin embargo, el Real Decreto Legislativo 725 del 30 de octubre, o párrafo segundo de la Ley del Suelo de Galicia establece que en ningún caso se entenderá adquirido por silencio administrativo facultades ou derechos que contravengan la ordenación territorial u urbanística. Lo que implica que no se podrán obtener silencio administrativo las licencias que vulneren lo establecido en la Ley de Patrimonio Cultural de Galicia. Le repito, Real Decreto Legislativo 7 del 2015, del 30 de octubre. Gracias. Yo creo que ya... ¿Quiere añadir algo usted por alusiones? Moi breve por alusión, simplemente decir que o que é o silencio administrativo, coñecémoslo todos, creo que vostede tamén, e está establecido nesta lei e, polo tanto, pódelle dar as voltas que queira, pero sí que deixa nunha situación de vulnerabilidade, como vostede dixo. Sí, Dona Bea, solo para pechar a moción. Sí. Bueno, e ademais é que nos tería que hubieran falado ca FEGAMP e con distintos organismos para que esto se fixera de outro xeito. Pero volvemos a insistir. Bueno, que se fai o que lle dá a gana, pero volvo a insistir. O Partido Popular de Culleredo, que é unha marca dos veciños, que nos voten a favor para estar a favor dos veciños e que non se lles vexa ou que xa se lles vexa, por suposto, que son o Partido Popular e que son os mesmos que gobernan no noso país, en Galiza. Si me permite, Nos aceptas as emendas? Ah, sí. Que, xa o dixemos ao principio, Ah, vale. que aceptábamos a engádega Vale. e que por cortesía que a leran o Partido Socialista. Ten copia o secretario xa para engadir? Sí. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Bien, queda apoiada cos votos de Alternativa aos Veciños, BNG e Grupo Socialista e o voto en contra do Grupo Popular. Punto número 6, moción do Grupo Popular para garantir a transparencia da seguridade xurídica nos procesos de selección de persoal do Concello de Culleredo. Ten a palabra dona Izaskun García Gorostiza. Los procesos, perdón, los procesos de selección de personal para el acceso al empleo público deben garantizar, sin excepción, los principios de igualdad, mérito y capacidad, así como la transparencia, imparcialidad y seguridad jurídica conforme a la Constitución y a la normativa vigente. La ciudadanía asume y exige que prácticas históricamente conocidas como enchufismo no tienen cabida hoy en una administración pública moderna. Cualquier duda sobre la limpieza de un proceso selectivo no solo perjudica a las personas aspirantes que concurren de buena fe, sino que daña la reputación de la propia institución y proyecta la desconfianza sobre su funcionamiento general. La experiencia reciente en Culleredo, con procesos de selección sometidos a reclamaciones y suspicacias públicas, evidencia la necesidad de reforzar los mecanismos de seguridad jurídica y transparencia, evitando que las convocatorias se gestionen de forma distinta y reduciendo el riesgo de recursos y litigios. Esta situación pone de manifiesto la necesidad de blindar los procedimientos de selección, evitando que cada proceso se gestione con criterios distintos y reduciendo el riesgo de recursos, conflictos y sospechas en el futuro. Otros ayuntamientos gallegos como Vilalba o la Fonsagrada ya han aprobado reglamentos específicos que ordenan el funcionamiento de los tribunales de selección y el uso de medios electrónicos, reforzando la trazabilidad, la publicidad y la seguridad jurídica de los procesos. Se trata de una práctica viable, recomendable y perfectamente asumible también en Culleredo. La elaboración de un reglamento municipal específico permitiría unificar criterios, homogeneizar procedimientos, garantizar la igualdad de trato, reducir la litigiosidad y garantizar la transparencia, además de reforzar la confianza de la ciudadanía en los procesos de selección. Por responsabilidad institucional y con el único objetivo de mejorar, proteger y reforzar la confianza en la administración local, formulamos la siguiente moción. Aprobar la elaboración de un reglamento municipal de funcionamiento y actuación de los tribunales de selección, así como del uso de medios electrónicos en los procesos selectivos de personal del Concello de Culleredo. Encomendar la redacción de este reglamento a la Secretaría Municipal con la participación de los grupos políticos de la corporación y de los sindicatos representativos, garantizando un proceso transparente y consensuado. Fijar un plazo máximo de 3 meses desde la aprobación de esta moción para que el borrador del reglamento sea presentado al Pleno para su debate y aprobación. E instar al Gobierno municipal a que, una vez aprobado el reglamento, se aplique a todos los procesos selectivos futuros, garantizando su cumplimiento y su difusión pública. Gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Algunha intervención? Sí, dona Thais Palla, de Alternativa. Sí, a nosa intervención neste caso vai a ser breve. Decir que todo o que supoña dar claridade, celeridade e, por tanto, eficacia aos procesos, pola nosa parte nos parece que está máis que xustificado. Se ben é certo que nos gustaría propoñer unha pequena engádega ou, neste caso, simplemente unha proposta de añadidura con respecto aos acordos, xa que entendemos que, desde o noso punto de vista, será necesario facer unha consulta técnica para ver se efectivamente este reglamento debe, tendo en conta toda a normativa que temos a nivel municipal, debe necesario e a partir de aí, posteriormente, para caso de que a nivel técnico se considere que sí, por suposto, pasar a desglosar todo o que está establecido nos acordos número 1, 2 e 3, pero para nós sería un paso previo a, bueno, de alguna maneira realizar para que con quen teña competencias técnicas sobre a materia poida determinar a necesidade do que aquí se está pedindo. Concelleira de Personal, dona Marta Figueroa. Gracias, alcalde. Bueno, adelantamos ante esta moción que no vamos a apoyarla. Lo voy a intentar explicar lo más brevemente posible. Las ofertas públicas de empleo pasan por todas las fases y están reguladas por la legislación vigente. No hay un reglamento que pueda limitar el alcance de la ley que las regula. Las bases se redactan dando cumplimiento a lo dispuesto en el TREBEP, en la Ley de Empleo Público de Galicia y en el Real Decreto 896 del año 91, por el que se establecen las reglas básicas y los programas mínimos a que debe ajustarse el procedimiento de selección de los funcionarios de la Administración local. Después de que se elabora la propuesta, se traslada a los sindicatos, a la Xunta de Personal y se envía el expediente a Secretaría. Una vez aprobada, se le da la publicidad que estipulan las bases de la convocatoria. Los tribunales de selección de personal son órganos colegiados, eso es algo que no debemos olvidar, de las administraciones públicas encargados de llevar a cabo la selección de candidatos o candidatas para el acceso a las distintas escalas y categorías del personal. Estos órganos son independientes y están conformados por profesionales cualificados en la materia, garantizando así la imparcialidad y profesionalidad en el proceso selectivo. Para garantizar que el acceso responde exclusivamente a estos principios, ha de establecerse unos órganos específicos cuya función es velar porque la selección del personal se realice a través de un procedimiento que garantice la igualdad de los aspirantes y que finalmente respete los principios de mérito y capacidad. El TREBEP, en el artículo 60, nos dice que los órganos de selección serán colegiados y su composición deberá ajustarse a los principios de imparcialidad y profesionalidad de sus miembros y se tenderá asimismo a la paridad entre hombres y mujeres. El personal de elección o de legislación política, los funcionarios interinos y el personal eventual no podrán formar parte de los órganos de selección. La pertenencia a los órganos de selección será siempre a título individual, no pudiendo ostentarse esta una representación o por cuenta de nadie. Los tribunales son nombrados, salvo excepción justificada, en cada orden de convocatoria y con arreglo a la misma. Les corresponderá el desarrollo y la calificación de las pruebas selectivas. Precisamente para reforzar la imparcialidad y la profesionalidad de los miembros del tribunal, se excluye la participación en el mismo del personal de designación política, eventual o interinos, pues no han accedido al empleo público a través del sistema selectivo basados en el mérito y capacidad, lo que impide que puedan juzgar a los aspirantes. Además de estos principios, el interesado o interesada siempre puede hacer valer las concurrencias de causas de abstención y, en caso de no aceptarse por los miembros del tribunal, de recusación como medio de hacer valer la imparcialidad. El tribunal de oposición, al igual que los aspirantes del proceso selectivo, quedan vinculados por las bases de la convocatoria, que según reiterada jurisprudencia son la ley que regula aquel. De ahí la necesidad de transparencia y publicidad de las bases, pues una vez conocidas. Una sentencia del Tribunal Superior, Sala Tercera, del 22 de enero del 2008, precisa que el principio de igualdad ha de observarse entre todos los participantes del proceso selectivo, pero el tribunal calificador, en el ejercicio de la discrecionalidad técnica, que en esto consiste y no en la imposibilidad de que el resultado sea fiscalizado por los órganos jurisdiccionales, es libre para establecer criterios de valoración que no tienen necesariamente que coincidir ni con los procesos selectivos anteriores, ni vinculan desde luego a los posteriores y, en consecuencia, el parámetro de la igualdad vendrá dado no por esa comparación, sino con el trato que reciban todos los que participan en el mismo proceso selectivo. Si esta sentencia no es suficiente, el Tribunal Constitucional, en la sentencia 34/95, viene reconociendo la discrecionalidad técnica de los tribunales de oposición y concurso que se funda en una presunción iuris tantum de certeza y razonabilidad de su actuación, dada la especialización e imparcialidad de los órganos establecidos para realizar las valoraciones, es decir, los tribunales de oposición. Únicamente en el caso de demostrar la voluntad viciada del órgano, importante este párrafo, demostrar la voluntad viciada del órgano, es decir, la desviación de poder, la existencia de arbitrariedades y desigualdades notorias en los méritos que se valoran para unos y otros candidatos o errores palmarios y groseros, podrían anularse las valoraciones en lo que constituye el resultado de la discrecionalidad técnica del tribunal. La presunción iuris tantum de certeza y racionalidad, se mantienen, pues, en tanto el tribunal se haya constituido válidamente, sin tacha o motivo alguno de abstención en algunos de sus miembros, se ajuste en su actuación a las bases de la convocatoria y dispense un trato igual a todos los aspirantes. En resumen, los procesos selectivos de funcionarios de carrera están totalmente recogidos en la legislación vigente, garantizando los principios de igualdad, mérito y capacidad. Y este equipo de gobierno respeta totalmente el trabajo profesional e imparcial de los tribunales constituidos legalmente. Aquí voy a hacer un paréntesis porque se hace mención en la moción que presentan a reglamentos de dos ayuntamientos, concretamente Vilalba, Fonsagrada. Simplemente comentar que le echo un vistazo a esos reglamentos Y lo único que hacen es desarrollar las tres leyes que son de aplicación: el TREBEP, el Real Decreto 386 y la Ley de Empleo Público de Galicia. ¿Por qué? Porque no pueden exceder ese límite, porque lógicamente no puedes blindar una ley de rango menor, no puede ir a una superior. Por tanto, es hacer un reglamento que en nuestra opinión no tiene ningún sentido. Pero bueno, después de todo lo expuesto, este equipo de gobierno reitera su oposición a la moción presentada. La propuesta de crear un reglamento específico para regular los procesos selectivos es jurídicamente improcedente y manifiestamente innecesaria. Vulnera de forma directa el principio de jerarquía normativa al pretender que una norma de rango inferior limite o condicione lo que ya está exhaustivamente regulado por legislaciones de rango superior. No existe vacío legal alguno que justifique esta iniciativa. El acceso al empleo público se rige por el marco normativo, repito, que incluye el texto refundido de la Ley del Estatuto Básico del Empleado Público, la Ley de Empleo Público de Galicia y el Real Decreto 386/91. Este marco legal ya garantiza plenamente los principios constitucionales de igualdad, mérito y capacidad. La imparcialidad está blindada a través de los tribunales de selección, órganos colegiados cuya independencia, profesionalidad y composición están estrictamente definidas por el artículo 60, órganos de selección del TREBEP, excluyendo taxativamente cualquier injerencia política. La discrecionalidad técnica de estos tribunales, amparada por la jurisprudencia, no es sinónimo de arbitrariedad, sino una presunción de acierto sujeta a condición judicial, a control judicial, perdón. Además, cada proceso se rige por sus bases, que actúan como ley particular de la convocatoria, asegurando la máxima transparencia y publicidad desde el inicio. Por tanto, la creación de un nuevo reglamento no solo sería redundante, sino que generaría una innecesaria inseguridad jurídica, contraviniendo un sistema que ya es garantista, transparente y plenamente conforme a derecho. Gracias. Ay. Sí que es cierto, como dice Marta, que existe un marco legal general, pero precisamente porque existe esa normativa general, lo que proponemos es un reglamento de desarrollo que unifique los criterios y evite interpretaciones distintas en cada proceso. Sin reglamento, cada tribunal actúa de forma distinta, se generan dudas y se multiplican las reclamaciones. Y si todo funciona tan bien, aprobar un reglamento no perjudica a nadie y refuerza la seguridad jurídica. Nosotros creemos que en Culleredo quiere procesos de selección con reglas claras, iguales para todos y a prueba de sospechas. Entonces, esto debería de unirnos y cuando hay dudas, pues la peor respuesta es mirar hacia otro lado. Otros concellos han optado por más reglas, más transparencia y más seguridad jurídica y hoy Culleredo puede decidir si quiere estar en ese grupo o seguir funcionando sin un marco común que evite polémicas futuras. Esta moción no va contra nadie, sino que va a favor de la confianza en la Administración. Gracias. Sí. Sí. No, solo hace una aclaración por alusiones. El reglamento, de los reglamentos que hablamos del ayuntamiento, y por eso hice un paréntesis para aclarar, dices que el tribunal tiene que regularlo en las condiciones, en cómo tienen que evaluar. Es que la ley es muy clara. Y las sentencias y el Tribunal Constitucional así lo dicen. No puede haber un reglamento que limite y condicione las decisiones de un tribunal. Es un órgano colegiado que decide. Y este equipo de gobierno tiene claro que cualquier tribunal constituido por funcionarios de carrera del grupo que sean, merecen todo nuestro respeto. Y se entiende que tienen, aparte de la parte técnica, que es la que van a evaluar, la de transparencia, imparcialidad, igualdad, mérito, lo que queramos pintar. Entonces, yo no veo que sea algo que vaya a beneficiar, porque ese reglamento no va a poder regular, ni blindar, ni apretar, ni estirar nada que no venga regulado en la ley. Nada. De hecho, yo me leí el reglamento de Villalba, y es un reglamento hecho copiando trozos estrictamente de las tres legislaciones que hemos trasladado aquí. ¿Por qué? Porque no pueden hacer más. De hecho, no limitan las funciones de los tribunales, porque no pueden por ley limitarlas. Y en la parte que hablábamos, la parte de telemática o que se hiciera tal, lo que se hacen es que todas las solicitudes se hagan telemáticamente de los opositores, y eso Culleredo lo lleva haciendo ya tiempo. En esa parte, por tanto, repito, el reglamento sería un brindis al sol, sería hacer perder el tiempo a los técnicos municipales para cortar y pegar tres leyes que ya tenemos en vigor y que se están aplicando en Culleredo y en otros muchos concellos desde hace mucho tiempo. Se están respetando. Que los opositores tienen derecho a recurrir, a alegar porque no están conformes, etcétera. Pero todos en este ayuntamiento, todos los tribunales que se han constituido hasta la fecha, Ninguno ha pedido, ha sido motivo de recusación ni de abstención. Simplemente, en el momento que ese tribunal está constituido legalmente, funciona solo, sin injerencia política, como dije. En este último proceso selectivo ha habido una problemática, ha habido una nota del secretario, ha habido lo que parece ver que pudo haber algún problema, el dar más seguridad jurídica, el dar más transparencia a nuestros procesos selectivos, no creo que sea nada malo ni nada que al grupo de gobierno le tenga que ofertar ningún miedo. Nosotros creemos que es una propuesta en positivo para mejorar todo esto que nosotros, bueno, en los próximos procesos selectivos se puede poner en juego y bueno, ustedes voten lo que quieran y nosotros tenemos claro que sí que sería una forma de ganar seguridad jurídica en los procesos. Bien. Bueno, en cualquier caso, las dudas, las sospechas, las suspicacias son siempre subjetivas y en un Estado de Derecho los procesos selectivos solo pueden ponerse en cuestión con pruebas objetivas, informes técnicos o pronunciamientos judiciales que sean los que tienen que determinar. El resto, aunque hagamos 50.000 reglamentos, puede haber 50.000 sospechas. Pero las sospechas son suspicacias. Las pruebas es lo que determinan si algo es irregular o no. Y un juez. Procedemos a... Sí. Yo, por alusiones, no la han aludido, yo sí, sí, sí. Perdón, Sí. Tais, Sí. Sí, por supuesto, aceptamos la propuesta de que se valore por el personal técnico que no hay ningún problema y nosotros hemos consultado de palabra y sabemos que no hay problema, pero bueno, que haya un informe que lo asevere. Sí. Sí, bueno, yo digo porque no había habido alusiones, pero sí, efectivamente, no le habían respondido a su cuestión. Sí. Cierra el debate Izaskun luego. Sí, por supuesto. Teniendo en cuenta lo que acaba de relatar Izaskun y teniendo en cuenta también lo que estamos escuchando, de ahí nuestra propuesta. Porque efectivamente todo lo que podamos dilucidar aquí al final no dejan de ser connotaciones personales de quien interpreta y desde nuestro punto de vista la persona que tenga competencias jurídicas para ello es quien tiene que discernir si efectivamente la propuesta que está relatada aquí por el Partido Popular es procedente o no. Hasta donde esta concejala llega, efectivamente los reglamentos no tienen que ir en contra de las leyes, pero sí pueden desarrollar, pueden aclarar y pueden profundizar. En base a esto, entendemos que si no hay nada que ocultar, pues no quedaría ninguna duda que quien tenga, insisto, competencias técnicas para ellas lo aclare y si efectivamente quien las tiene considera que corresponde todo lo demás, pues hacerlo. Era simplemente esto lo que quería decir. Si resulta apropiado, podemos preguntarle al secretario, que es quien tiene las competencias técnicas para esto, si compete o no compete el hacer este reglamento. Bueno, ya lo determinaremos. En cualquier momento las preguntas las hace el alcalde al secretario y en este momento no hace falta. ¿Usted retiraría su moción si el secretario dice que no procede? Por supuesto, si el secretario dice que no procede... todo procede, pero en cualquier caso las competencias organizativas son del equipo de gobierno. Vale, o sea, no le interesa que el secretario No, tome la palabra. No, no. Gracias. Queda en evidencia, señor alcalde. No, no quedamos en evidencia para nada. Es una cuestión eminentemente objetiva, vamos. ¿Votos a favor de la moción? ¿Votos en contra? Queda aprobada con los votos a favor de Alternativa dos Veciños, BNG y Partido Popular. Punto número 7, asuntos de urxencia, non existen. Punto número 8, rogos e preguntas. Temos preguntas rexistradas por escrito. Vamos a proceder ao orden de intervención. Principiamos por Alternativa dos Veciños, non ten ningunha pregunta rexistrada, pero se quere formular algunha, pois está no seu turno, e despois seguimos con BNG e Grupo Popular. No, temos que ir polo orde que di o regulamento, pero vamos ás que estén rexistradas, claro. Cando intervén Alternativa dos Veciños, que ten o seu turno polo regulamento, non ten ningunha rexistrada, pero pode formular preguntas. E despois vamos a cada grupo e no orde que determinen. Ya, pero a veces hai que rectificar tamén. El reglamento es claro en eso. Vale. Sí, o regulamento di claramente. O turno de intervencións no rogos e preguntas é por orden de menor, o grupo de menor representatividade ata o grupo de maior representatividade. Vale? O que sí podemos estipular despois é unha fórmula para que as preguntas vayan por orden de chegada e o determinamos na Xunta de Voceiros, pero agora vamos a aplicar o regulamento. O regulamento di grupo de menor representatividade ao grupo de maior representatividade. E vamos a iniciar polas preguntas que estén registradas nos grupos que as teñan registradas. Adiante. Sí, grazas, alcalde. Antes de pasar a relatar as preguntas, sí me gustaría preguntar, porque pode ser que sea un error meu á hora de recibir o correo electrónico, pero non me consta haber recibido, non sei se os demais grupos si o fixeron, as respostas por escrito ao pleno anterior. Tivemos un problema nós e vale. Non temos ningún inconveniente en remitirllas inmediatamente, porque sí que as temos respondidas. Vale. Si les parece, ya respondemos ou ya respondo ahora no pleno. No, eu non teño ningún inconveniente en Vale, recibila por escrito pois, despois, era simplemente para aclarar si efectivamente pois esta mañán vale. determinamos que non estaban respondidas, non nos procedía pois para respondelas a última hora do día, porque estaban sin algún, tiñamos algunhas cuestións que todavía non estaban aclaradas polos servicios técnicos, pero ya remitiremos en breve. Perfecto, era para aclarar eso. Sí, vale, foi pois a tónica xeral para todos os grupos. Vale. Ok, pois aclarado esto entón, sí. Paso a relatar as preguntas relativas a este pleno para que nos poidan dar por escrito ao longo do vindeiro mes. Neste caso estarían concentradas todas en relación á parroquia de Celas de Peiro e serían as seguintes. Nos gustaría ter coñecemento de cal é, aínda que somos conscientes de que este tema xa se trouxo anteriormente a pleno por concelleiros, neste caso do Partido Popular, pero igualmente nós tamén queremos traer o voto de algunhas personas, ou a voz, neste caso, de algunhas personas que si nos relataron a súa preocupación sobre isto, e despois de facer esta introducción, traslado a pregunta que é a seguinte, que nos gustaría saber cal é o mantenemento que se está a realizar na Torre de Celas e cal é a última vez que se levou a cabo a última actuación nese ámbito ao longo deste mandato ou nos anteriores. Dita esta pregunta, paso a relatar a seguinte. Nos gustaría ter traslado de todas as actividades de calquer índole que se levaron a cabo no Centro Social de Celas ao longo deste mandato. Terceira pregunta, en ese mismo sentido, nos gustaría ter coñecemento de todo o que se está a levar a cabo na Rectoral de Celas, ben sexan actividades ou calquer outro tipo de proposta. Cuarta pregunta, nos gustaría saber por que motivo a instalación, vamos a decir así coloquialmente, que se fixo para xogar a chave nas inmediacións da Rectoral de Celas, quedou a medio rematar. Tuvemos constancia de que efectivamente se estaba facendo unha obra para mellorar este servicio e, bueno, pasamos este día por alí, porque así nos lo trasladaron veciños e podémoslo constatar en primeira persona que efectivamente pois, hai unha obra a medio rematar e podíamos decir casi que con aspecto de abandono. Quinta pregunta. Que xestións a cabo levou o Concello en específico relativas á solicitude de aceras na AC 400 ao seu paso por Celas de Peiro? E, por último, sexta pregunta, en maio de 2025, bueno, se trasladaba na prensa, vou a citar textualmente o que decía a nota de prensa, que el Centro de Dinamización de Mayores de Celas en el Concello de Culleredo abrirá sus puertas con un proyecto piloto que combinará talleres, actividad física y ocio. Es el plan concretado por el Gobierno municipal con los vecinos a través de la Comunidad de Montes y que permitirá valorar la demanda real de los vecinos por parte de los residentes. Las instalaciones de esta parroquia de Culleredo abrirán tras el verano. Como digo, esto es una nota de mayo del 2025 y ahora ven a pregunta. Tendo en conta que nos encontramos en enero de 2026, nos gustaría saber en que estado se encontra esta proposta e se efectivamente se vai a levar a cabo e cando. Non hai máis preguntas, moitas grazas. Moitas gracias. Pasamos ao BNG, preguntas registradas polo BNG, na orde que vostedes determinen. Gracias, señor alcalde. Preguntas ou... Preguntas, rogos. Rogos, vale. Pois teño unha pregunta e un rogo. E a pregunta está rexistrada de máis de unha semana e é: consta na actualidade no Concello de Culleredo a Peña Deportivista Brigada Branquiazul como asociación inscrita no rexistro municipal da asociación? Contestamos, sí. A situación rexistrada da Peña Deportivista Brigada Branquiazul non consta presentada no rexistro do Concello. Sí que é certo que hai constancia dunha solicitude do 18 de outubro dunha que se chama Peña Deportivista Irmandade Branquiazul. Non sei se é desta da que fan, pois, Peña Deportivista Brigada Branquiazul, unha denominada así, non hai expediente en tramitación porque non consta ningunha petición. Pois nós temos a resposta non oficial. e é que hai 5 meses eles rexistraron esta asociación e a raíz de non rexistrar esta pregunta, puxéronse en contacto con eles o día seguinte, requeríndolle documentación que sí que lles faltaba. E a cousa é, non sei se esperamos a que nos rexistremos a pregunta para avanzar ou como é isto? Pode cortar o micro, por favor? Como che decía, Laura, a Peña Deportivista Irmandade Branquiazul, creo que é da que me estás falando, porque, como che digo, cóstanos que esa sí que ten un requerimento para a presentación de documentación. No Concello, o que consta é rexistrada con este nome. Mañán farei outra vez as preguntas oportunas á Secretaría Municipal, pero, como lle digo, Peña Deportivista Irmandade Branquiazul sí que está pendente de presentar documentación para terminar o procedimento de rexistro, pero a que ti nos comentas que Peña Deportivista Brigada Branquiazul non hai ningunha inscripción presentada desta entidade. De todas formas, como che digo, mañán o consultarei de novo e che direi algo en canto a esto. Moitas gracias. E o rogo, nós hoxe queremos trasladar ou queremos dar voz ao comercio local. E como cada Nadal, dende o BNG achegámonos ao comercio local para colaborar con esta campaña e felicitar as festas. Fomos nós a eles, e nós non gobernamos. Falamos coas persoas que levantan a persiana cada mañá, coas que manteñen vida no barrio, coas que coñecen a súa clientela polo nome. E o que atopamos foi cansanzo, frustración e enfado. É unha sensación moi clara, as decisións tómanse sen contar con eles. O Rasca e Gaña é un bo exemplo, unha campaña que se repite ano tras ano e que, segundo os propios comerciantes, está esgotada. Existe a percepción de que os premios que aparecen sempre nos mesmos establecementos e os pequenos premios carecen de atractivo. Vasos de plástico, rascas sen valor... Bueno, Clis Rastiestrella. Estuven que buscar en internet que era isto, porque eu flipei. Pois é unha hebilla do pelo O sea, isto é un premio. Os vasos de plástico reciclados. Reciclados e poden ser reutilizables, porque válenvos pa campaña electoral do 2027, porque son tal cual publicidade. E o resultado, cero. Bueno, desconfianza. Esto non incentiva as ventas. Hai un gasto público sen retorno real para o comercio local. O concurso de escaparatismo tampouco motiva. Os comerciantes din algo moi sinxelo. Os escaparates deberían ser avaliados por personas especialistas, con criterios profesionais e transparentes é dicir, un escaparatista. Porque cando se percibe que o que se premia é o número de seguidores que ten un local á hora de votar a xente deixa de participar. E así non se mellora nin se dinamiza nada. Ademais, unha demanda clara e reiterada. Escoitar o sector, isto é o mínimo. Contar coa xente que leva anos traballando aquí, que sabe o que funciona e o que non. Pero isto non está a pasar, porque ninguén se reúne con eles e o resultado é evidente. O comercio local séntese alleo ás iniciativas, non as sente como propias, porque non o son, non as senten útiles, porque non o son. E logo chegan decisións difíciles de entender, como encender as luces de Nadal a día 17 de decembro, tarde e mal. E facilitando que a veciñanza marche mercar ás grandes superficies dos outros municipios. E cómpre dicilo claro, isto non só pasa no Nadal. O Nadal só o fai máis visible, pasa durante todo o ano. E desaparecen cousas que sí que lles funcionaba como por exemplo a Noite Branca, que desapareceu de entre os vivos no ano 2019, na pandemia, sen alternativa e sen explicación. Por iso queremos dicirlle algo. Ás persoas de comercio de Culleredo sabemos que o esforzo que están a facer, sabemos o que custa manter un negocio aberto, sabemos que moitas veces síntense sós. Pero tamén sabemos que sen vós Culleredo perde vida, perde barrio, perde identidade. Dende o BNG imos seguir estando ao seu carón, escoitando e defendendo que se vos teñan en conta e demostrando que se poden facer políticas mellores con planificación, diálogo e ambición. Miren, eu levo 20 anos no sector do comercio e ocúrrenseme centos de ideas para probar, para intentar incentivar o comercio local. Eu penso que con darlle un pouco ao coco e sacar outras cousas novas, as que funcionan, pois xa as collemos e as que non funcionan, descartámolas. Por todo isto facemos un rogo claro, que o Goberno municipal faga pública unha avaliación real das medidas postas en marcha, dicindo canto custou cada acción, que resultado obtivo e, sobre todo, que escoite o comercio local, que conte con el para decidir e que construya políticas que non só permitan sobrevivir, senón medrar. O comercio xa está a cumplir, agora falta que cumpra o Goberno. Grazas. Por unha cuestión de matiz, vostedes rexistran un rogo e despois o que vostedes nos din non ten nada que ver co que rexistran. Si ten, a parte No. última é o rogo No. rexistrado. Xa, bueno, claro, hombre, pero E o outro é unha introducción. Xa, pero o para que se, poñer en situación, o que se creo que escribe é o que se lee, non un alegato subxetivo totalmente á política que faría o BNG neste concello. É dicir, hai que concretar. De acordo, ese é a esencia dun rogo ou dunha O rogo pregunta está rexistrado. Pero o rogo está rexistrado, pero terá que vir completo, non como di vostede. Claro, eu téñome que ceñir ao que rexistro logo. Eu digo con todo respeto, por lo menos na introducción, despois se quere vostede entrar en debate, pois entra en debate. Pero na introducción habrá que ler o que se rexistra. Vale, entonces Porque eu si non o que teño que facer é non rexistrar o rogo, como outra xente. No, home, non Entendo no, que así digo que me dá a min a gana. No, no. Home. Vamos a centrarnos. Eu llo podo explicar e vostede pode entender, ou eu llo podo explicar e non entendelo, porque ao mellor me explico eu fatal, que seguramente sexa eso. Eu lle digo que vostede rexistrou Laura Raposo Vigo na súa calidade de concelleira do Bloque Nacionalista Galego da Corporación do Concello de Culleredo de acordo coa legislación en vigor en nome do Grupo Municipal BNG en Culleredo presenta a seguinte pregunta para a súa resposta no turno de rogos e preguntas do vindeiro pleno municipal. Rexistra a pregunta e despois é un rogo. Para poder facer entre todos unha valoración da eficacia das medidas do goberno local para o comercio durante o Nadal, rogamos que faga a súa valoración despois de aportar a cantidade de cartos que custaran cada unha e a totalidade das accións que buscaban mellorar o resultado de ventas do comercio local. Nós respondemos a esto, pero que vostede mete máis argumentos que, lóxicamente, pois tenemos que contestalos. De acordo. Vale, Vamos. e ten eses datos? Pero unha cousa é que nós teñamos eses datos, non os teñamos, e outra cousa é o que é a esencia de rexistrar unha pregunta e o que é a esencia de rexistrar un rogo, nada máis. O sea, que a nós o que nos favorece é non rexistrar. A mí tamén me fai gracia, eh? Nos que Pero nos podemos reír todos, pero é unha cuestión de Riamos. orden, de acordo? Concelleiro. Gracias, señor alcalde. A campaña de dinamización do comercio local componse de diversas actuacións complementarias entre sí, que buscan incrementar as ventas do comercio local e fidelizar a veciñanza do comercio de proximidade. O número de locales que participaron no concurso de escaparate este ano foron 79 e de decoración navideña de hostelería 23, habendo máis participación que o ano anterior, donde participaron 14 en hostelería e 61 comercios, o que indica a boa aceptación da campaña. No caso de sorteo de premios Rasca e Gana, como dice usted, entre os compradores no comercio local participaron 210 establecimentos, que non creo que fora usted aos 210 establecimentos a preguntar, que repartieron 100.000 papeletas e 2.500 premios, repartidos en cada comercio participante 500 boletos por negocio. De todos modos, tenemos previsto para realizar unha enquisa no comercio local para pulsar a súa opinión respecto desta campaña de Nadal, en donde outros aspectos do interés do sector nos próximos meses. Perdón. Gracias. Supoño que tal enquisa será pública e aberta. E se usted cree que co concurso 79 escaparates é un éxito, De todos modos, todo o que traio hoxe... Pois ese é o problema, verdad? Entón algo está fallando. De todos modos, todo isto que trouxen hoxe foi recollido nesta campaña de Nadal. Non o saquei eu do peto, eh? Isto é recollido por eles. Vale, sí, Vanessa. Sí, yo simplemente quería aportar que estamos totalmente de acuerdo con lo que dice la compañera del BNG y hablando con diversos comerciantes y hosteleros recogimos exactamente lo mismo, que el rasca y gana está desactualizado y que ya es hora de ir cambiando y hacer algo nuevo en Culleredo. Bueno. Muchas gracias. Nada, pues perfecto. Esa encuesta, sin lugar a dudas, nos va a dar lo que todos queremos, que es lo mejor para el comercio de Culleredo. Siguiente pregunta o ruego del BNG. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu tiña pensado resumir, pero claro, voulle ler o que <laughs> registrei. No, claro. Agora iba a dicir unha cosa de tonto, tonto, outra cosa quise dicir normalmente, no? Pero no, agora voulle ler, claro, hecho que hai. Entón, esta rapaza concelleira, pois dixo, pois iba a resumir, oh, pero así non resumo. Bueno, pois no pleno do 27 de novembro do 2025 facíamos un rogo sobre o estado das obras de Monte Alfeirán e ante as evidencias do estado das obras naquel momento facíamos o seguinte rogo que paso a ler detalladamente. Palabras textuales do 27 de novembro. Por iso rogamos que se determinen as responsabilidades pertinentes respecto a esta situación e se garanta que as obras se executen conforme ao proxecto aprobado. Esperamos que este rogo sexa discutido e que se achegue a información que falta sobre a xestión actual. A contestación na acta, naquel pleno, non ten perda. E, entre outras cousas, di que o señor Linares quere dicir que as obras se están executando ben, de todas as maneiras, que se pediu un informe á dirección de obras sobre as actuacións da mesma, xa que esta dirección está no día a día da obra, que en función das necesidades decide sempre dentro das súas competencias e respectando, leo porque o teño registrado, a lei de contratos do sector público e tamén informando os técnicos municipais as unidades que se executen na mesma obra. Vaise controlar as unidades de actuación para que sexan as mesmas que finalmente se certifiquen, insiste, la obra se está a proxectar aínda e se vai a controlar. A señora Pérez, a esta que está aquí, di que hai un fresado que no proxecto ten miles e miles de metros e resulta que lle pregunta ao señor Linares se foi a ver a obra. Di que xa están asfaltando e lle pregunta que se veu o fresado, que eran 2 metros que poñía no proxecto e agora dille que me contesta que non. O señor Liñares volve dicir que non son os mesmos, porque depende. Claro, somos galegas e galegos, depende. Os técnicos, cando están fresando, según vexan a capa, isto é da acta, eh? Hai veces que necesitan ese fresado e outras veces que non. O sea, aquí os proxectos van como a vida, hai veces que sí, hai veces que non. Hai veces que nun sitio que marca o proxecto fresado resulta que non hai que facelo, como está proxectado no proxecto, en outros sitios onde non está proxectado van ao fresado. Sigue a disertación e entra o señor presidente, o señor alcalde, que di si se lle permite decir un matiz e que cree que é máis concreto. En todos os proxectos técnicos, se non se fan as calicatas que haxa que facer, se non se pon un prezo por unidade, tal non vou seguir lendo porque o señor presidente enrócase e enróllase moito para contarnos a vicisitudes dos fresados. Finalmente, a señora Pérez, nesta acta, di que lles manden, por favor, eses informes técnicos e que estará encantada de contar as maravillas dese fresado, dese asfalto. E pon acta, finaliza a súa intervención. Despois de todo esto, que contestan no pleno do 27 de novembro, e logo de ver, é que isto parece de coña, pero como decía Castelao, non vos riades porque o conto é triste. E de ver as obras do Alfeirán, e vede como está aquelo despois do fresado, do asfaltado, e que está reventando todo. Todo. Hai baches e están acabando as obras. Hai baches e están acabando as obras. Eu non sei se vostedes van por alí, supoño que sí. Despois de todo isto, Pedimos, 1, medicións e certificados de fresado e retirada de material comparativos coas cantidades previstas no proxecto, as actas de vixilancia e control da obra, informes da dirección de obra e certificacións, facturas, albaráns e calquera documentación administrativa vinculada á concentración, á contratación e á execución. Concentración tamén lle fai falta a todo este equipo de goberno. Informe de técnicos municipais ou da policía local sobre posibles irregularidades e se procede copia de calquera acta de comprobación in situ, comunicación do prazo en que o Concello remitirá a documentación solicitada e proposta de convocatoria dunha comisión informativa ou dunha inspección pública para aclarar as denuncias veciñais e, en caso de indicios de incumprimento, información sobre as medidas internas adoptadas sobre a remisión do expediente aos órganos competentes. E como é un rogo a debate, pois non temos problema dende o grupo municipal en que se debata e, sobre todo, por favor, que non vacilen aos veciños, as veciñas e os veciños, porque non se pode andar polo Monte Alfeirán outra vez e calquer día vai haber un accidente gordo alí. Pero bueno, xa avisamos, despois ninguén dimitirá, as cousas pasarán e isto será motivo de risa por un rogo que está rexistrado ca resposta dunha acta. Grazas. Conselleiro. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, pois eu me reitero no que dixen no pleno anterior. As obras non están rematadas. Bueno, usted dice que está todo reventado. A min os informes que me chegan e as información que me chega é que solo un punto se levantou, se está levantando do asfaltado. Un punto nun lugar que é unha pendiente e que coincidía xustamente co final do asfaltado. Bueno, de aí a que todo este reventado non sei, pero bueno. <coughs> Nada, me reitero no mismo que dixen da outra vez. Unha vez que este terminada a obra, aquí vai haber unha certificación final, vai haber un acta cunha medición general e vai haber un informe final pola dirección de obra. En estos informes son os que explican os incrementos, decrementos ou variacións que podan existir na propia obra. Vostedes van a poder ter acceso a todos esos informes. Cando se faga a recepción de obra, con estos informes presentes, ademais dos técnicos municipais tamén está presente a intervención. A intervención municipal que é a que fai a labor de fiscalizar todos estos datos, o sea, a comprobación da execución material da obra. Eu non teño ningunha dúda en que vanse cumplir todas as garantías da obra, pero, como digo, a obra non está rematada. Sí, solo unha cousa, podo engadir. Sí, claro. Pódeme decir na parte onde está mal a obra? Usted fálame da primeira, non me acordo como era a calle ahora, da primeira onde está máis pendiente, donde terminou o asfaltado que se está reventando por alí, bueno, porque tocan os coches abaixo, non é porque este toda reventada. A ver, é que usted... Vamos a ver, disculpen. A obra non está rematada. A min me parecería este debate totalmente, me parece perfecto, é dicir, todo o que poidamos aportar entre todos os representantes dos grupos municipais, os veciños, etcétera, é que a mí, eu o collo por unha parte máis que positiva, porque todo o que poidamos aportar durante a execución dunha obra, de maravilla, e se a obra queda mal, todavía nos queda o plazo de garantía. Pero hai unha dirección de obra, unha persoa cualificada que é a que está supervisando a obra. Bueno, pois vale, pois a esa persoa pois tamén hai que pedirlle responsabilidades, que para eso a temos contratada. Si efectivamente, tamén hai que engadir unha cuestión, as condicións climatolóxicas deste momento non son as máis adecuadas para facer ningunha obra destas características. Eso é evidente. Por aí tamén que nos piden unha pequena prórroga para poder rematar todos estes desperfectos que son conscientes tanto a dirección da obra como os que están a executar a obra. Vamos a esperar a que a dirección de obra poida emitir un xuizo ao respecto de como rematala. Pero sí que temos evidencias de veciños, temos evidencias da propia dirección de obra que non está a esconder ningún dato. A nos non nos interesa que escondan ni moito menos ningún dato. Cando remate a obra, pois será cando cumpla todas as garantías, senón non será unha obra executada. Que o que vostedes din teñen toda ou parcialmente a razón? Bueno, pois seguramente non a teñan toda, nin Nin toda, nin pouca, nin moita, a que teñen, o que vostedes puideron visualizar. Pero bueno, eso vemos. Eso é así, pero a obra non está rematada, hai un plazo para rematala. Todo o que poidamos aportar eu vexo como positivo, pero bueno, se vostedes o queren ver como negativo... Sí, engadir varias cousas. Unha, estamos falando de cartos públicos. Dúas, falamos dun fresado o 27 de novembro. Todavía non pagamos. Solo un minuto, por favor, sí, señor alcalde. No. Estamos falando de cartos públicos. Estamos falando das veciñas e dos veciños que se sinten ninguneados. E mire vostede, no rexistro do rogo, que non o dixen todo, espérense porque un é escravo das súas palabras e dono dos seus silencios. Van flipar, porque di o rogo. Despois de todo o que nos contestan no pleno do 27 de novembro, e logo de ver o estado das obras e como están despois de todo este tempo, e xa estando a obra casi rematada, esperando que non nos contesten. Aquí vén o bonito, que o que pasou foi que choveu moito. É o que acaba de dicir o alcalde. O que pasa é que chove moito, entonces cando chove moito, o fresado reventa. A ver, o sea, é continuo e levamos desde o 27 de novembro dicindo que hai un problema ca obra, pois exixan responsabilidades, abran un expediente. É o que lles estamos dicindo. É o que lles estamos dicindo, non estamos dubidando de que alguén o faga con mala intención, que eso, pois, xa habería que velo e dilucidalo. Pero hai que ver as responsabilidades. E hai unha obra que está mal, o sea, é que non rematou, pero que está mal antes de rematar. E xa se puxo dúbida no fresado. E vostede acaba de decir é que tuvemos mal tempo. E eu lle rexistro, bueno, non nos contesten, por favor, que choveu moito, porque que estamos nin que tuviéramos en Andalucía, non chove nunca. Claro, é que, ostras, nada máis, nada máis. Vostede confunde conceptos, o fresado, o asfaltado... No, é que o fresado é moi importante para que o asfaltado non revente, porque despois de reventar o asfaltado volve a vir a mesma empresa e volve a poñer o asfaltado e hai que volver a pagalo. E aquí non paga ni Dios, e as garantías todas as mesmas empresas. Eso é o que está pasando neste concello. Non é certo, pero bueno, yo... Porque non se piden garantías de nada e despois as cubertas están Pero si non estamos a, si non rematou a obra, Bea, se non rematou a obra, tío. Pois míreno, por favor, míreno. E volvo a reiterar o meu agradecemento a todas as aportacións. Creo que é positivo. Ya está. Vale, vostede quería intervir? Sí. Bueno, me da igual ahora. Nosotros tenemos un ruego registrado sobre el mismo tema. No sé si puedo intervenir ahora o intervengo si después en nuestro dentro turno. Del debate interviene y quiere hacer válido su ruego, después ya no procede, claro. Vale, pues nosotros lo tengo más resumido que... Entonces no lo voy a leer, lo voy a resumir porque ya se ha hablado mucho del tema. Esta obra ha sido un despropósito desde el principio. Empezó con un problema ya vecinal, que no querían este proyecto. Ustedes siguieron adelante y siguieron, pues, como estamos viendo ahora el resultado. Al final, cuando lo dijimos también en el pleno de noviembre, que no se estaba fresando lo que venía en el proyecto, que eso iba a ocasionar problemas después con el asfaltado, ustedes no hicieron nada, pero lo que yo también tengo anotado es en el acta que en el mismo pleno el concejal de Obras indicó que se había pedido un informe a la Dirección de Obras sobre la ejecución y el alcalde se comprometió expresamente a trasladarlo a nuestro grupo, ese informe. Sin embargo, este informe no se nos ha remitido. Entonces, ahora, cuando la actuación ya se está terminando, los vecinos vuelven a trasladarnos eso, que el firme se está levantando y no por un sitio, por dos sitios se está levantando el firme. Tenemos las fotos, hemos ido varias veces y hemos estado allí con los vecinos. Entonces, nosotros lo que rogamos es que el Concello nos remita todo el informe técnico solicitado a la Dirección de Obras sobre la ejecución de estos trabajos y cualquier otro documento de supervisión o comprobación realizado. Que se vuelva a realizar una visita técnica municipal y se elabore el informe de verificación que aclare si la obra se está ejecutando conforme proyecto y al pliego, incluyendo expresamente si se llevó a cabo el fresado previo del firme existente en los términos previstos. Que actúe de inmediato el Concello para corregir los desperfectos ya detectados y que, si se confirman deficiencias de ejecución, exija a la empresa adjudicataria la reparación completa del firme antes de la recepción de la obra. Que se garantice que no se certificará ni abonará ninguna certificación que presente fallos de ejecución y, a mayores, también lo que queremos pedir para esta zona es el vial VP15 De entrada o salida de la urbanización, donde los vecinos vuelven a denunciar socavones que obligan a maniobrar para esquivarlos y se aproximan a un talud muy pronunciado. Entonces, que ahí están teniendo mucho riesgo de accidente. Entonces, por favor, que pasen por allí para intentar asfaltar ese vial. Y después, por último, que se revise y se acuerde otra vez la reorganización de las plazas de aparcamiento con los vecinos de la zona, que sigue habiendo mucho malestar entre ellos con estas decisiones que tomaron ustedes con este proyecto. Gracias. Hacemos propias sus reivindicaciones y sus ruegos y así procederemos. Continuamos, BNG. Ben, grazas, alcalde. Ben, vamos a empezar por un rogo que temos sobre outra obra, en no que hai certas cousas concordantes. Mire, en visita do BNG á ermida de Ternande, da que xa falamos aquí máis veces, puidemos comprobar in situ as queixas da xente dese lugar a respecto da obra do pavimentado. Por eso decía que ten cousas, cuestións similares co anterior. A obra de pavimentado que, lembremos, empezou despois de que botase inexplicablemente máis dun ano para un proceso de licitación, isto non está aí, dígollo agora maiores, de unha obriña de pavimentado de un pequeno tramo de 150.000 euros. É inexplicable que se bote un ano para rematar un proceso de licitación deste tipo. Mire, empezaron facer o asfaltado nalgún tramo e fixérono sin ter limpado as cunetas. A xente ve inaceptable que agora rompa a beira dese asfaltado con solo apoiar o pé na beira. Eses asfaltados están saltando sós e xa se están enchendo todo de residuo dese saltado. Xa non digamos si se fricciona o pé minimamente contra o novo asfaltado, que salta o alquitrán e salta a grava. Non están canalizando as augas de escorrentía nesa obra. Non sabemos si está no proxecto, pero debería estar. E mesmo están obviando que hai un nacemento de auga no medio dun punto da estrada no que se escoita o fluir da auga, se un arrima a orella, dunha canalización. Dunha canalización que está rota, por eso escoita fluir a auga debaixo do asfaltado. Desde hai anos veñen avisando diso e todos estes anos a escorrentía dese nacemento de auga provocou o deterioro do pavimento polo medio e medio da estrada. Sei que xa estuvo alí Gestagua mirando e tapou todo sen arranxalo. Hai un tramo que fai curva a carón dunha pendente na que a estrada está ben tan deteriorada, estreitada, que a xente teme polo autobús escolar que nese punto ten que facer equilibrios para poder pasar con risco de emborcar. Este punto require non só asfaltado, senón afianzado do firme. Tampouco sabemos si vai no proxecto, pero si non vai, debería ir. E si vai, debería facerse cumplir e de inmediato. A veciñanza que se reuniu con nós incidiu expresamente en que é urxente que se faga ese afianzado para evitar ese risco do que falamos que está correndo o autobús escolar cargado de nenos. Non incurramos en riscos innecesarios. Temos experiencias moi recientes, moi tristes. A maiores, non se entende que o proxecto non recolla o saneamento da zona, posto que facer só o pavimentado supón que ou ben o goberno municipal xa non quere facer o saneamento alí, ou ben que de facelo no futuro suporá romper o pavimentado que se está facendo agora, supoñendo un doble gasto. Lembremos que a proposta do BNG, o último modificado de crédito que se aprobou en decembro, recollía unha partida para saneamento da parroquia de Celas. Por tanto, non hai excusa de que non se faga. Por tanto, rogámoslle que se recollan estas peticións da veciñanza que lle trasladamos e que, por tanto, se dote de saneamento a ese lugar. Que se aperciba a empresa adxudicataria de que faga as cousas ben e coa calidade que debe ter para que dure e non obvie as cuestións que comentamos. E principalmente que se revise o firme dese tramo de curva totalmente deteriorado no que se incorre nun risco certo de que o autobús escolar teña un accidente. Este é o noso rogo e, como sucediu hai un momento, gustaríanos, como en todos os rogos, que se opinara, se engadira ou se modificara se hai algunha cuestión que non está correctamente. Calquera concellero pode tomar a palabra si quere, e desde logo a nós pareceríanos importante que se deliberara sobre esta cuestión. Rematou, señor Chouciño? Sí. Señor Chouciño, rematou? Non, porque temos outros dous rogos. No, pero digo, este sí. Vamos contestando un a un. Nada, decirlle simplemente que a obra oficialmente non está empezada, eh? O que se fixeron foi unhas determinadas probas por outros asfaltados que se fixeron noutras zonas para probar un determinado tipo de pavimento, nada máis, para ver si era o adecuado nesa zona, pero a obra oficialmente, cando empece, pois terá un plazo de inicio e de remate, eh? Xa está feito o replanteo, xa está feito todo. E, bueno, lle daremos conta a vostedes e a quen vostedes se consideren do inicio inmediato das obras oficialmente. Hai que limpiar as cunetas e precisamente o que recolle o propio proxecto é un reforzo do firme en determinadas zonas que polas escorrentías da auga que viñan do Monte Xalo, pois deterioraban moito o pavimento. Aí hai un problema no punto máis alto da Ermida de Ternande, donde hai unhas escorrentías moi importantes, hai unhas cunetas cun pronunciamento en cota bastante importante que se van e se contempla a canalización precisamente para evitar riscos, sobre todo no pico da Ermida, para que non poida haber accidentes innecesarios, e todo eso está contemplado. De todas formas, non existe ningún problema en que vostede, co técnico municipal, poida revisar este proxecto e, bueno, pois calquera aportación que tanto vostede poida facer e que a dirección técnica da obra pois poida sobre a obra determinar dentro do que estipule as compensacións económicas legais que poida contemplar o propio contrato, pois este podería acollelas, eh? Pero todavía a obra, digamos, que oficialmente se replanteou e que se pode empezar, sí, pero que todavía non foron todas as máquinas para alí, nin se está facendo o traballo forte, eh? Entonces, cando empecen, pois lles daremos conta do mesmo. O que se fixo foi, se asfaltaron algunhas zonas e se fixo unha proba dun determinado asfalto para ver si nesa zona pois era adecuado, por iso se asfaltou creo unha zona de 50 metros aproximadamente ou así, porque nos pediron autorización para probar ese tipo de pavimento, nada máis. Pero non é a obra da Ermida de Ternande, nin nada polo estilo. Claro, sí, sí que pode falar. Entonces, están aquí vecinos de la Ermida de Ternande, ¿les puede decir cuándo tienen previsto empezar la Pero obra? yo con los vecinos que están hoy aquí, con uno de ellos concretamente, ya le he explicado que la obra todavía no había empezado y que cuando empezara oficialmente y fueran las máquinas a limpiar cunetas, a hacer todo lo que tiene que hacer, la dirección de obra ya está nombrada, pues íbamos expresamente a explicarles cualquier duda que pudieran tener al respecto. Pero Pero todavía ¿sabe no. cuándo van a empezar? Pero van a empezar, vamos a ver, las obras empiezan cuando lo determine la empresa adjudicataria. Tienen un plazo para finalizar. En estos momentos, usted sabe, y lo acabo de decir anteriormente, y no es una disculpa ni una justificación, que las condiciones climatológicas adversas que tenemos en estos momentos no aconsejan hacer ningún tipo de obra en ninguna carretera, salvo aquellas que puntualmente determine la dirección de obra. ¿De acuerdo? Esto parece que en una semana puede cambiar, la obra ya está adjudicada, el contrato ya está firmado, el replanteo está hecho, la dirección de obra está nombrada y tiene un plazo de ejecución. Claro. Vamos a Pero entonces, respetarlo. cuando deje de Claro. llover, empezará la obra Bueno, inmediatamente. cuando deje de llover o lloviendo, o sea, cuando lo determinen, ¿eh? Nada más. De acuerdo. Siguiente cuestión, señor Chouciño. Por concluir con esta cuestión, é que estes debates a min sempre me parecen teñen similitudes cos xogos de cartas marcadas. A ver, Pero las marca usted, ¿no? No, que va. No, las debe de marcar usted, No, las no, que va. cartas. Déixeme falar, por favor. Imos ver. Es que Ninguén dos que aquí presentes, incluídos ustedes, admitiría que na súa casa houbera unha reforma e que lle dixeran no, si isto está feito unha chapuza, pero está a obra sin acabar. Oiga, é que pa eso se avisa. Non, non me vayas por aí, porque si empeza mal, vai mal. Es que no empezó. Ben, eso é a seguinte etapa do surrealismo. Vamos a ver, vamos alí, hai un tramo asfaltado, pero resulta que é unha proba de pavimentado de un tramo para ver si é o aglomerado adecuado al, pero vamos a ver, falamos de aglomerados, non estamos falando de facer obras de arquitectos de renombre, deses que fan cousas rarísimas e que desafían a gravedad. É un cacho de pavimentado de un par de quilómetros. Resulta que di que hai un prazo, claro, un prazo que empeza marcado pola formalización do contrato, que está no portal de contratación. Empecei dicindo, despois de un ano de procedimento de adxudicación, por fin está adxudicada e formalizada. E o prazo, claro, xa empezan a contar os plazos. Por tanto, de que me está falando de que un plazo, de que se non empezou oficialmente, que eso de non empezar oficialmente? Alí hai maquinaria desde hai 15 días, alí hai materiais, por certo, verdad, chegounos un aviso e unhas fotos de que, e ademais, de verdad, queremos reconocer que un dos puntos, aparentemente, esperamos que non fagan un fonte da balsa, con aquelo de poñer uns palés de baldosas e retiralos despois, pero desde logo, nós, a priori, decimos que estamos contentos de ver que hai uns materiais, uns tubos deses de gran capacidade e tal, nese punto de que falei, en donde o autobús está correndo un peligro, porque todo apunta a, parece que, non sei cantos máis condicionantes lle vou poñer, a que efectivamente se lle vai dar unha solución a aquelo. De verdad, que teñen, se o van facer, o meu recoñecemento. Recoñecemento do BNG. Agora, entonces, como pode ser, se hai materiais, se hai maquinaria, maquinaria hubo nun sitio, asfaltar un cacho, levaron para outro sitio. Mire, aquí decía o de que se parece a un xogo de cartas marcadas, porque estamos sempre falando de obras que levan as mismas empresas. Acaban de prorrogar vostedes un prazo a obra da Vinseira, na que tamén houbo unha xente traballando alí e desapareció ao cabo dun tempo, resulta que agora pois tamén hai que prorrogar a obra inexplicablemente en outro cachiño de nada. Sempre son as mismas empresas, empresas que teñen ofertas de baixa temerarias, que se xustifican en que resulta que van ter o asfalto máis barato, por non sei que contrato e non sei que máis. Entonces, imos ver. Volvo ao exemplo de que a un lle faga unha reforma na casa si ve que vai mal, seguiría? Non. Tampouco ningún de ustedes lle diría a alguén que lle fai unha reforma na casa que siga, aínda que estean vendo que aquelo vai o tabique doblado ou torcido ou que leva materiais que non son os que estaban contratados. Por que o fan en este tipo de cuestións? E dime, no, é que hai informes. Volvo ya a acudir a esa frase de Woody Allen. A quen vai creer? Os informes ou aos seus propios ollos? Porque, oiga, se vostedes realmente se estuveran preocupando polos bens públicos e os recursos públicos, como dixo hai un momento a compañeira Beatriz, irían velo cos seus propios ollos. E dirían, pois aquí hai un problema ou ca empresa, ou ca dirección de obra, ou co sursum corda. Pero a isto hai que poñer un remedio. Pero non, veñen aquí facendo de abogados do que está mal feito. No, é que hai un informe, un informe. Pois ese informe, por algún motivo, non está recollendo a realidade. Eso é o que lles quero decir. E por eso insistimos nas solicitudes entre dos tres puntos. Un era que se aperciba a empresa adxudicataria, que se consulte tamén ca dirección de obra, de que faga as cousas ben e coa calidade que debe levar para que a obra dure e non obvie as cuestións que comentamos. Bueno, me perdín un pouco coa súa exposición de xa tan longa, pero bueno, en calquera caso, hai dúas formas de facer unha reforma na casa. Unha que a contrate vostede directamente, veña unha persoa a facela e que non haxa nin dirección de obra, nin proxecto, nin nada, e que quen lle fai a obra faga o que queira, e outra donde haxa un proxecto, unha dirección de obra na súa casa e que haxa unha persona responsable, un técnico responsable, que supervise que esa obra se faga ben. En calquera caso, coincidimos prácticamente na esencia do que queremos. Vamos a esperar a que empece e vamos a esperar a que remate, porque aí hai un proxecto que hai que cumplir. Pasamos, se lle parece, a seguinte cuestión. A seguinte cuestión. Ben, a seguinte cuestión é a respecto de que das subvencións das asociacións e dos problemas que están tendo as asociacións por falta da liquidez e do aporte económico que lle supoñen as subvencións municipais para a planificación das súas actividades. Moito se ten falado da preocupación das asociacións pola falla de cobro desas axudas para a súa actividade. Axudas fundamentais para ter unha previsión de ingresos que lle permita colaborar, tanto como colaboran a mellorar o funcionamento da vida social do noso municipio. Falamos das AMPAs, falamos das asociacións de veciños, falamos de todo tipo de asociacións que fan ese tipo de actividades na súa programación. Mais o problema xa non é que non teñan unha seriedade nas convocatorias para ter estas previsións, senón que levan agardando varios anos a que se lle paguen aquelas que deberían ter xa cobradas. E, por tanto, tiveron que adiantar os cartos de varios exercicios. Cómpre revisar a fondo o estado que nos transmiten para que digan dunha vez por todas que está pasando para que se lle estea negando recursos para a súa supervivencia. As subvencións convocadas o 24 de novembro de 2024, atención, 24 de novembro de 2024, levaban nas súas bases este parágrafo. A finalidade desta convocatoria de subvencións ás asociacións e entidades sen ánimo de lucro de Culleredo en réxime de competencia competitiva é a de promocionar o desenvolvemento de servizos, programas, proxectos e actividades levados a cabo entre, atención, o 18 de decembro do 22 e o 31 de decembro do 2024. É dicir, que incluían os gastos de tres períodos do 2022, 2023 e 2024. E aínda non foron cobradas estando en 2026. Todo iso despois de darlle menos dun mes para presentar as solicitudes entre o 27 de novembro do 24 e o 18 de decembro do 24. Hai 37 asociacións agardando que lles notifiquen a concesión definitiva de subvencións ás que teñen dereito, que o propio Concello lles notificou en marzo que tiñan dereito a elas. Iso foi o 13 de marzo de 2025. E do que houbo 10 días para alegacións e non nos consta que as houbese. Rogámoslle, señora concelleira e señor alcalde, que dean unha explicación e presenten as súas disculpas ás asociacións afectadas, que deliberen aquí con toda a corporación sobre en que momento van cobrar. En que momento van ter unha nova convocatoria para que non se convocou en 2025. En que momento vai haber unha convocatoria para 2026? Que invirta o funcionamento e que non convoque a finais de ano, senón no primeiro trimestre, para que poidan ter unha previsión real dos recursos co que van contar por parte do Concello, do seu Concello, da institución que debería mirar por eles, e non telos sometidos a esta situación. Tamén se acepta calquera outra proposta, posto que é un rogo, e volvemos a recordar que calquera concelleiro pode tomar a palabra en calquera momento para facer calquera aportación. Non sei se vostede, Izaskun, que ten unha moción neste sentido, quere... Sí? Non, non é unha moción, son preguntas. Bueno, a pregunta, bueno, unha moción, disculpe, pregunta. Si quere asociala pola... Sí, viene un pouco por lo mismo, pero más concretamente por las deportivas, ¿no? Hay más preguntas no relacionadas solo con las subvenciones. No sé si a lo mejor pueden entrar todas o... No, bueno, sí, pero vienen lo mismo. Perfecto. Mire, les voy a decir una cuestión. Tienen razón. Tienen razón. Vamos muy lentos. Vamos muy lentos. El sistema que tenemos en estos momentos probablemente sea un sistema lento. Tenemos que mejorarlo. Estamos tratando de mejorarlo. Hay que fiscalizar, son unas subvenciones un tanto engorrosas. Va a haber que empezar a distinguir entre clubs que tienen un funcionamiento, digamos, más tirando a profesional, y lo digo con todas las reservas, donde tienen una mayor facturación, un mayor nivel de gastos, etcétera, y que les es más fácil justificar las subvenciones, y hay otros que a lo mejor tienen las mismas necesidades, pero no tienen esa agilidad para poder justificar los gastos. Es evidente que vamos muy lentos. Es evidente que hay un personal que está adscrito a un servicio que está en estos momentos desbordado. Y sí es cierto, que tenemos que pagarlas cuanto antes, y en eso estamos, tanto las de deportes, como las de servicios sociales, como las de asociaciones de vecinos y todo, ¿no? El compromiso que existe por el Departamento de Economía y Hacienda es tratar de que sea una de las prioridades entre este mes que ya está acabando y el próximo mes de febrero, hacer la fiscalización de todas las subvenciones. Cada una tiene su particularidad, ¿eh? Es distinto, pero la esencia es la misma. ¿Qué vamos a negar aquí? ¿Que tardamos? No, sí que se tarda. Sí es cierto que unas están en plazo y otras se pasaron un poco del plazo. Pero vamos a tratar de hacerlas. Y lo que vamos a tratar es de buscar la financiación necesaria, bien, porque creemos que va a haber partidas presupuestarias que así lo permitan, y si no, entre todos, Pois poder buscar esa solución para que puedan cobrar antes. Sí es cierto que lo que tendríamos que hacer, y lo que sí es algo que tenemos que hacer, es ir al cobro anticipado de lo que son las subvenciones, que después las justifican a final de año. Porque lo que nos dicen algunas asociaciones es que hasta final de año no darían justificado, pues, los importes que se les van a dar, ¿no? Entonces tenemos que buscar soluciones. Es cierto que nos hemos reunido los servicios técnicos municipales de Economía y Hacienda, Cultura, Deportes, Bienestar Social y Participación Ciudadana, para buscar una solución que agilice todo esto. Porque es que yo decirles o buscarles disculpas aquí tontas me parece un absurdo, me parece faltar a la verdad. Y yo no voy a faltar a la verdad. Estamos tardando demasiado y hay que buscar una solución. Ahora hay que pagar lo que tenemos. Inmediatamente tratar de convocar las siguientes y poner las cosas a funcionar como Dios manda, porque en eso les reconozco que no lo estamos haciendo bien. No porque no hagamos las convocatorias, ni las dejemos de hacer, pero estamos tardando mucho. Yo asumo la responsabilidad como alcalde. También soy consciente de que no hay el suficiente personal para la fiscalización y para algunas cuestiones. Y también es una materia un tanto engorrosa, ¿eh? Pero lo reconocemos y vamos a tratar de buscar soluciones y se las trasladaremos también a ustedes como parte interesada, porque yo creo que aquí hay un denominador común y es que todos queremos lo mismo, ¿eh? Nosotros asumimos la responsabilidad y lo que nos fastidia, pues es, en ocasiones, pues tener que se den estas situaciones que se dan en muchas partes, ¿eh? Es decir, hay muchos ayuntamientos y muchas diputaciones que tardan hasta 3 años en pagar a veces. Pero vamos a buscar la solución. Y sobre todo para aquellos que tienen una necesidad económica más recurrente, pues poderles anticipar el pago y que lo justifiquen a final de año. Y pues hay otras que no tienen otra necesidad porque tienen, pues bueno, pues dentro de su economía y del sistema que puedan tener de su asociación, pues a lo mejor tienen una mayor liquidez o no necesitan de ese dinero, ¿de acuerdo? Entonces, bueno, pues esa es la respuesta que nosotros tenemos. En el ámbito de deportes, pues nada, es una cuestión que nosotros a final de año, si no hubiera habido alegaciones, pues estaríamos en disposición de que, bueno, pues probablemente haberles abonado la subvención a algunos. Hubo una alegación por una entidad que consideraba que tenía que entrar en un nivel superior al que de cobro al que tenía, y hubo que contestarla, estaba dentro del plazo, ahora está en fase de fiscalización, tendrán que aportar justificar las facturas con las que fueron objeto y base de la subvención para que se supervisen por intervención, y ahí es donde vamos a intentar ser ágiles porque hay un consenso brutal y total entre todos los técnicos municipales y entre Economía y Hacienda para tratar de entre todos agilizar y, bueno, pues como si tienen que estar 2 días seguidos tratando de agilizar todo esto. Entonces, vamos a ver si entre este mes que queda y el mes de febrero somos capaces, nosotros, que somos los responsables, y ustedes son los que nos tienen que fiscalizar, y en este caso pues, lo han hecho bien, tratar de arreglar esta situación, porque efectivamente tenemos que mejorarla. Y disculpas todas, claro, ¿cómo no voy a pedir disculpas? Es que lo siento muchísimo, muchísimo. Sí. Simplemente, si me permite, dice que han tenido una reunión a nivel técnico con técnicos de diferentes áreas. No, discúlpeme que a lo mejor no lo he entendido yo bien, pero ¿ya hay una propuesta de solución formal o todavía Sí, están en ello? Lo que tenemos que agilizar es cómo pagamos anticipadamente. Le pregunto esto porque Y buscar dos fórmulas. Hay entidades sociales que necesitan el dinero inmediatamente y no esperar al final del plazo de presentación de las subvenciones, que las podemos poner hasta el 20 de noviembre, pero necesitan cobrar a lo mejor en febrero y que puedan pedir ese cobro anticipado. De acuerdo, también nos hemos encontrado con algunas situaciones que hemos demorado pues, forzosamente porque había entidades sociales pues, que a lo mejor pues, tenían algún problema para poder cobrar, que lo estaban solucionando y estuvimos tratando de entre todos explicar esta situación para que no quedaran fuera de las convocatorias y pudieran cobrar. A veces se dan situaciones que son particulares y que lógicamente aquí no vamos a dar nombres ni apellidos porque no debemos, ¿eh? Pero sí que se comprenden por todos. Hoy, pues mañana aparece un detalle en Hacienda o cualquier cosa, que a lo mejor son céntimos de euro, ¿eh? Es una tontería. Y no podemos pagarles. Pero bueno, eso pasa a veces. Decía esto simplemente para que quede aclarado, por si nos pueden estar escuchando, para que les quede claro y también para solicitar, si es posible, que cuando tengan una solución formal nos puedan dar traslado a todos los miembros de la oposición y así poder disponer de la información para informar a quien corresponda también de la manera lo más fiel posible. Si tenemos una solución formal y las que puedan tener ustedes también bienvenidas serán, porque yo creo que el tejido asociativo de Culleredo no es nuestro, del grupo que gobierna, ni nadie, es de todos. Gracias. Sí. Yo creo recordar que hace un año anunciaron que iban a entregar el 80% de adelanto o algo así de las subvenciones. No sé si va en el mismo sentido lo que estaban hablando ahora o si ya tenían esa solución hace un año. Claro, pero hay que sacarlo, pero esa noticia es de hace un año. Hay que sacarlo antes, hay que agilizar los plazos y hay que ver cómo desde Economía y Hacienda podemos agilizar todos esos plazos. Porque entonces se adelantaron bastante, ¿no? El problema es la fiscalización. Vale. ¿Y vale. ¿Tenemos algún avance para las del 26? Pues ahí estamos. Ya lo acabo de explicar. Si me prestó usted sería para los 26. Si usted me prestó atención a mis palabras, totalmente. Creo que quedaron claras. Gracias. Bien, ¿alguna cuestión más? Sí, solo por rematar con este tema, señor alcalde, decir que isto vai lento é un insulto á intelixencia. Estamos falando desde 2022, estamos en 2026. Eso non é lento, eso é outra cousa. Eso é parálise absoluta. É máis, vostede trasladou pola prensa e polos medios municipais que se cumplían rigurosamente os plazos, porque hai uns plazos que cumplir por un procedimento. Claro que se empezamos convocando a finais de ano, pois dificilmente pois van ustedes ter as subvencións disponibles no mismo exercicio que se convocan. A Diputación está convocando as subvencións en este mes. Estoy hablando de pagos. Ben. A subvención está convocando tal. Sí, pagos, pero usted mezclou tanto o que se pretendería facer en próximas convocatorias, falando de anticipos, como as cuestións a respecto de a falta de cobro das xa deberían estar devengadas. É que di que hai unha alegación, pero é que o plazo de alegacións empezou o día 10 de marzo. Estamos en xaneiro. E de verdad, a delegación de deportes. Ben, quéreme decir que non falaban ni siquiera destas, ni siquiera falaba das asociacións. Ben, aínda que así fora, de verdad que por unha alegación o 10 de marzo. No, no es de marzo, es de deportes. Sí, es de marzo. No es unha alegación de marzo. Non se me vaya por los cerros. Non sei que fala vostede de que hai unhas que terían maior liquidez, outras que non. Oiga, o asunto está en que desde 2022, que poderían estar percibindo, débenlles cartos vostedes de 2022, porque eso debería entrar na convocatoria que debería estar resolta definitivamente. E vostedes falan de uns clubes, de outros clubes, de que algúns poden justificar, algúns que non. Oiga, están penalizando a todos os clubes, os que están en disposición de facer e os que xa aportaron a documentación que lle requeriron e os que non. Ben, si lo acabo de decir. E aquí hai de trasfondo un problema que ten o seu grupo político, que é que vostedes realmente pensan que un cuatrienio é unha gota no océano. Vostedes, ao fin e ao cabo, levan gobernando toda a vida, e un cuatrienio pois é un plazo tan corto. Entonces, que non se paguen subvencións e durante un mandato de goberno, en realidade é un intervalo pequeno no itinere seu que é a eternidade no goberno. Entonces, é un insulto á intelixencia falar de que van lento. Eu, nada máis, quería explicar eso. E pasamos á seguinte cuestión. Eu creo que non é de recibo a explicación que lle deron. Sí, por favor, Izaskun. Sí. Yo, de verdad, desde el mayor respeto, señor alcalde, nosotros cuando nos hemos reunido con los clubes, con las asociaciones, ha sido un tema recurrente en todos y que también hemos traído desde el principio de este mandato, a principios del 2023, todo esto. Las asociaciones nos dicen que solamente tienen problemas para cobrar las subvenciones municipales, que no hay ningún problema ni con las subvenciones de la Xunta ni con las subvenciones de la Diputación, que el problema es único y exclusivo municipal. Entonces, hemos hablado también con clubes que están en otros ayuntamientos. La cosa es tan sencilla como si en otros ayuntamientos no hay problemas para cobrar las subvenciones, si otros equipos de gobierno son capaces de sacar, municipales, son capaces de sacar las subvenciones a tiempo y dar el dinero también a tiempo y los clubes en otros concellos no tienen problemas, es que es tan fácil como levantar el teléfono, llamar a algún alcalde amigo suyo que coincide con ellos en la Diputación y que le diga cómo lo hacen en otros sitios. Pero mire, usted cuando yo hablé realmente me atendió a lo que le estaba diciendo. A ver, también echa mucho rollo y algunas veces me pierdo. Bueno, pero hay que prestar atención porque yo creo que lo que he dicho es muy importante, ¿eh? Porque ya le contesté a usted. Ya le estoy diciendo que no es un problema de que no sepamos o no cómo hacerlo, es un problema de que estamos tardando en la fiscalización porque los servicios económicos están saturados, como cualquier otro servicio económico que pueda haber en cualquier ayuntamiento y como le pasó a muchos. Entonces, ¿qué más quieren? Pero tendrá entonces que poner medios en esos servicios económicos. ¿Cuánto tiempo llevan para poner medios en esos servicios económicos? Claro, pues ¿Cuándo viene el interventor? ¿Cuándo viene el viceinterventor? ¿Cuándo viene el refuerzo de personal al servicio de contratación? Es que llevamos años escuchando lo mismo, los mismos rollos, los mismos cuentos, las mismas excusas. Es que, señor alcalde, nos cansamos, Y hace poco, hace unos minutos, siguiendo los procedimientos. Nosotros no podemos perder la perspectiva de cómo tenemos que hacer las cosas. Hay que respetar los procedimientos para contratar personal, para tenerlo, en intervención. Claro. Pues hay un interventor accidental, se pidieron los interventores, no hay interventores que puedan venir en estos momentos a Culleredo, ahora se ha incorporado la nueva interventora, pero es que eso es una realidad. Pero debe de ser que solamente todos los problemas de personal son exclusivos del Concello de Culleredo. No, hombre. Otros ayuntamientos también lo solucionan. Pregunte a otros ayuntamientos cómo lo solucionan. No. Si aquí usted no tiene que inventar nada. Aquí no está para inventar, aquí está para ver lo que funciona en otros sitios y copiarlo. Y ya está. Si es así de sencillo. No hay ningún problema en ese sentido. ¿Alguna cuestión más por parte de BNG? Sí, unha última cuestión, señor alcalde. Imos ver. A Deputación da Coruña convocou unha liña de subvencións para restauracións de bens patrimoniais municipais. É dicir, que podíamos pedirlle cartos á Diputación para restaurar algún ben patrimonial municipal. Na xornada sobre o monte e a historia de Celas, convocada pola Comunidade de Montes de Mancomún Salo, naquela parroquia, que foi no Centro Social de Celas, a que asistiu vostede, señor alcalde, que nos vimos alí, entre outras representacións, tamén pronunciou unhas palabras o vicepresidente da Diputación, Xosé Regueira, noso compañeiro Xosé Regueira, polas que anunciaba a inmediata apertura dunha liña de subvencións, que despois se chamou DP 0045/2026, e que a restauración da Torre de Celas, de todo o mundo coñecido, o estado lamentable en que está actualmente, sendo ademais o único ben de interés cultural de Culleredo, o único BIC que ten Culleredo, parecía encaixar tan ben nas bases da convocatoria que moi seguramente podría aspirar a obter a cantidade máis alta posible das establecidas nas bases, que eran 150.000 euros. A convocatoria publicouse no BOP o luns 20 de outubro de 2025. O prazo remataba o 21 de xaneiro. A nosa compañeira Laura Raposo presentou por sede electrónica unha petición de información para conocer o avance deste trámite o día 17 de xaneiro. Faltaban 4 días para rematar o prazo. Non foi contestada. A día de hoxe, xa vencido o prazo, digo aquí que non vimos ningunha resolución da alcaldía. Si vimos unha resolución da alcaldía. Pero aínda así, preguntamos, solicitouse a subvención? E de non terse solicitado, explíquenos vostede cal foi o motivo. Concelleira. Gracias, señor alcalde. Sí, esta subvención presentouse a solicitude para a mesma, pero cabe sinalar que houbo un problema no sistema informático tanto do Concello como da Diputación que levou a que non entrase en tempo e forma. Xa nos puxemos en contacto coa Diputación, que nos transmitiron que isto mismo lle sucederá tamén con outros concellos, que van a habilitar a posibilidade de subsanar dita presentación para que todas as solicitudes poidan ser tidas en conta. Moitas gracias. Iglesias, mire, teño aquí diante a resolución. Vostede pídenos un exercicio de fe, como tantas veces, de que creamos na súa palabra, xa lle decimos que non. A respecto de que houbo un problema informático tanto na Diputación como no Concello. Que casualidade, porque temos sistemas informáticos distintos. Recordemos que o Concello de Culleredo adscribíose hai un ano ou ano e pico a unha aplicación informática de Albacete, da Diputación de Albacete. Sí, non sei se vostedes estaban todos ao tanto ou non, pero é así. Ben, o asunto é que unha é en Albacete e outra está nos servidores da Diputación da Coruña. Por tanto, isto é unha explicación que non cadra, verdad? É moita casualidade. Pero é que, ademais, non nos entendemos que vostede aluda a esa cuestión, porque, mire, o prazo da convocatoria remataba o día 21 de xaneiro, ás 2 da tarde. Está na convocatoria, pode mirar calquera no Boletín Oficial da provincia da Deputación da Coruña. E a asignatura do señor alcalde, aínda que non se ve na resolución, sí que se pode entrar con este código de puntos, é ás 14:27, é dicir, 27 minutos despois de saído o plazo. Por tanto, si se firma fora de plazo, malamente se pode meter no sistema Subtel da delegación, porque o pecha ás 2 en punto. Entonces, unha vez máis, porque vostedes estaban avisados, por eso insistimos na petición de información da nosa compañeira, a que, por certo, vostede lle contestou en algún momento, o plazo aínda remata o día 20. É dicir, levaron ao extremo, e como lle temos dito outras veces, agardan por tantas cousas a última hora e desta vez pasáronse de frenada. E polo que se ve, pois non vai ser tan fácil de enmendar como vostedes din. Oxalá nos equivoquemos. Oxalá nos equivoquemos. Pero polo de pronto, vostedes, entendo que non teñen o xustificante de presentación na plataforma Subtel da Deputación, que é onde o teñan que facer, e que é algo conocido, por certo, por todas as asociacións das que falamos hai un momento, porque tamén é a que teñen que utilizar para presentar as solicitudes de subvencións. Entonces, menuda chapuza na que vostedes volven perder, pedían, paréceme recordar, de aquí, para un financiamento dun proxecto de 100.770,18 euros. A Torre de Celas parécenos que, lamentablemente, vai volver a estar, vai seguir máis tempo no estado de, lamentable no que está, no que vostedes non teñen un cacho de tabla para poñer naquela ventana rota pola que entra a auga para que se siga deteriorando, que eso clama ao ceo. Vale? Porque xa non falamos de facer unha obra, falamos de facer unha pequena intervención que evite seguir o deterioro, pero é que lles dá totalmente igual. Entonces, tanto igual lles dou, que tamén lles dou igual ter a tempo a solicitud da subvención. Son vostedes unha vergonza, así de claro yo digo. Vostede ao final sempre perde os papeis. Xa lle explicou a concelleira o caso e, bueno, pois por parte da Diputación houbo máis concellos que non puideron presentar esa solicitude e é moi probable que se amplíe incluso o plazo para poderla presentar, incluso a cuantía. Algunha cuestión máis? Probable tamén é que tiron unha moneda 100 veces ao aire saia cara, pero claro, a probabilidade é moi baixa. Algunha cuestión máis? Grupo Popular? Gracias, alcalde. Este grupo municipal vuelve a traer al pleno, una vez más, el abandono que sufren las calles Hersa y Sanjurjo de Carricarte. Resulta vergonzoso que, tras años de quejas vecinales, la recogida de más de 400 firmas de vecinos y comerciantes y la reiteración de ruegos en este pleno por parte de nuestro grupo municipal, el gobierno local no haya hecho absolutamente nada. Lejos de mejorar, la situación se ha agravado. A la suciedad constante, los malos olores, el mobiliario urbano deteriorado, el pavimento en mal estado, la deficiente iluminación y la acumulación de excrementos de aves, se suma un hecho de extrema gravedad: la presencia reiterada de ratas en fachadas de viviendas y locales, una situación que los vecinos aseguran que no es puntual y viene repitiéndose desde hace tiempo. Estamos hablando de una zona comercial histórica de O Burgo, Hoy claramente abandonada, con muchos locales cerrados y una pérdida evidente de actividad y vida urbana. Por todo ello, este grupo municipal insiste en el ruego solicitando una actuación inmediata y a fondo de limpieza en las calles Hersa y Sanjurjo de Carricarte, con atención urgente a la situación de las ratas y los excrementos de aves. La reparación o sustitución del mobiliario urbano en mal estado, la mejora de la iluminación pública y el arreglo del pavimento que ya ha provocado varias caídas en ocasiones. Una limpieza y mantenimiento continuados y no simples actuaciones puntuales que no solucionan el problema de fondo. Atiendan de una vez este ruego, porque no debería ser necesario volver a traer a este pleno una situación sobradamente conocida y reiteradamente denunciada. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, atendemos el ruego igual que lo atendimos de las otras veces también. Bueno, no es verdad que no haya un servicio de mantenimiento, porque allí tenemos un barrendero que pasa todos los días, vacío de papeleras, barren. El servicio de limpieza viaria, estuve preguntando y mira, la última vez que hicieron un baldeo total de las calles fue en diciembre, octubre se hizo el anterior y en agosto se hizo el anterior también. El tema de las ratas, hubo un caso puntual en este mes pasado, bueno, el día 13 concretamente, pero bueno, la empresa de derratización, cuando los llamamos para que fueran allí a valorar y hacer más intervenciones, nos habían dicho que la semana anterior habían estado por allí poniendo veneno. Entonces ellos pasan con una cierta asiduidad. Una vez que tuvimos el avistamiento este, pues estuvieron como 3 o 4 días colocando veneno y viendo si había consumo o no. Entonces, bueno, de momento pensamos que se erradicó, pero fue un problema puntual. El tema del pavimento y el mobiliario, pues intentaremos que lo antes posible solucionarlo también. Perdón. Y las caídas de la gente, ¿de eso también tienen constancia o es algo que solo nos dicen a nosotros? Bueno, yo caídas no tengo constancia, la verdad es que no me llegó a mí, ni por la policía ni por los vecinos, que yo estoy por allí bastante, no. La calle. Vale, pues se lo hago saber yo y si quiere le digo que se ponga en contacto con usted gente que tuvo ese problema. Muchas gracias. Gracias. Este ruego estaba registrado, pero bueno, también me gustaría hacer una pregunta que me contesten ustedes por escrito o en el próximo pleno y otro ruego. El otro día le pregunté al concejal de fiestas, que no dudo de su palabra, de la reunión con los feriantes me dijo que de momento no se había llevado a cabo. La reunión estaba prevista para septiembre, octubre, estamos en enero, las fiestas del Burgo vuelven en julio y no sé si se piensa hacer, si no se piensa hacer o si se va a tomar medidas. Sí, hablé yo telefónicamente con ellos para citarlos y para reunirnos con la comisión de fiestas. Vale, ¿y nos van a hacer partícipes o no? Bueno, irá el equipo de gobierno y, en buena lógica, pues después les daremos cuenta. Y después también me gustaría hacerles un ruego de unas zonas de carga y descarga que me piden bastante los hosteleros y comerciantes de Sanjurjo de Carricarte y Avenida de A Coruña, si hay alguna previsión o si lo tienen ustedes en cuenta o... ¿Cómo? Concrete, por favor. Alguna zona de carga y descarga en Avenida de A Coruña y Costa da Lonxa. Vale. ¿Y quién lo pide esto? Hosteleros y comerciantes. Ya lo sabe que ya se lo pedimos en más ocasiones. Sí, ya se habló con ellos y ya se les explicó cuál era la situación. Pues no tenemos constancia de que hablaran ustedes con ellos. Pues, le darán mala información. Bueno, posiblemente. Toda la información que nos dan a nosotros es mala. No, digo, se la darán mal. Ah, vale. Muchas gracias. ¿Alguna cuestión más? Sí, yo tengo unas preguntas que están registradas y que nos la mandan las asociaciones deportivas. He visto ya las cuatro primeras que estaban contestadas, que eran de las subvenciones, y voy con las siguientes. Queríamos saber cuándo vamos a ver algún proyecto de las reformas de las instalaciones deportivas prometidas, cuándo vamos a tener conserjes en los pabellones y campos de fútbol, cuándo vamos a tener un servicio de limpieza digno en las instalaciones deportivas y, sobre todo, cuándo se va a implementar el plan de mantenimiento de instalaciones deportivas presentada por nuestro grupo y aprobada en el 23. Bueno, os proxectos aprobados o 30 de decembro por iniciativa deste goberno municipal están en fases de tramitación distintas. Algúns deles, como ben sabe, deben levarse a cabo no verán, así que pronto salirán a licitación e outros deles teñen que ter a súa execución antes do remate do ano. Con respecto ás conserxerías, estase a rematar un pliego para non só as instalacións deportivas, senón para as instalacións municipais, da mesma maneira que hai contratado unha asistencia técnica que está redactando un documento para o plan de mantemento que vostede menciona. En canto ao servicio de limpeza, ao que vostede se refire, debo dicirlle que igual que os limpiadores e limpiadoras xa é digno, entendo que quere falar da coordinación que existe en este sentido. Nas últimas semanas sí que é certo que se detectaron varias incidencias, desde os técnicos municipais tuveron varias reunións ca empresa para, bueno, pois mellorar esta coordinación e reforzar o servicio cando é preciso. Sí. No, hay una asistencia técnica que es la que está elaborando. Se hizo unas modificaciones a lo que nos presentaron y en breve lo licitaremos. Para todo, todas las instalaciones municipales incluye. Gracias, tenía un ruego también. En las últimas semanas se han producido hechos muy graves en los pabellones deportivos municipales de Culleredo, que evidencian una gestión irresponsable del mantenimiento y de la seguridad de unas instalaciones públicas que se utilizan a diario y que en muchos casos están ocupadas por niños y jóvenes. Un pabellón municipal se quedó sin gasoil y no lo resolvió el Concello. Lo resolvió el propio club deportivo, pagándolo de su bolsillo para poder seguir entrenando y compitiendo. Esto no es una anécdota, estuvieron 2 semanas sin agua caliente. Es un fallo grave de gestión. Es inadmisible que un club tenga que asumir la reposición de combustible de una instalación municipal. Supone trasladar a entidades privadas responsabilidades que son exclusivas del Concello y demuestran una absoluta falta de control y planificación. El mantenimiento, la conservación, la supervisión y la seguridad de los pabellones deportivos son una competencia propia e irrenunciable del Concello de Culleredo. No es opcional, no es delegable y no puede recaer en los clubes. No hay control suficiente, no hay seguimiento efectivo y no hay gestión responsable de las instalaciones. Resulta especialmente grave que, ante esta situación, el alcalde haya declarado públicamente que existen protocolos técnicos de mantenimiento y seguridad, porque los hechos dicen exactamente lo contrario. Un pabellón se queda sin calefacción, nadie del Concello lo detecta a tiempo y un club tiene que actuar para suplir esa dejadez. Si esos protocolos existen y funcionan, esto no debía haber pasado. Y si ha pasado, los protocolos no se cumplen o no sirven. Pero la situación es todavía más preocupante. Existen indicios fundados de que las bocas de incendio equipadas, las BIES, de algunos pabellones deportivos están caducadas, lo que supone un riesgo directo para la seguridad de los usuarios y un posible incumplimiento de la normativa en materia de prevención de incendios. Este es el escenario actual y es incompatible con una gestión responsable de instalaciones públicas. Por lo tanto, rogamos a que el Gobierno municipal, primero, remita al Pleno y a los grupos municipales copia íntegra y actualizada de los protocolos técnicos de mantenimiento, seguridad a los que ha hecho referencia el alcalde, indicando de forma expresa fecha de aprobación, servicio municipal responsable, sistema de control y seguimiento y periodicidad de las revisiones. 2. Que implante de manera inmediata un sistema real, verificable, permanente de control de suministro de gasoil en los pabellones deportivos que así lo requieran. 3. Dote las instalaciones deportivas de personal municipal necesario para garantizar la supervisión diaria del estado de calderas, suministros y elementos de seguridad, evitando que estas funciones recaigan en los clubes. 4. Proceda a la revisión urgente y regularización inmediata de las bocas de incendio, las vías, y el resto de sistemas de protección contra incendios, garantizando su plena operatividad Y vigencia en todas las instalaciones deportivas municipales. Y quinto, que adopte las medidas necesarias para que ningún club deportivo vuelva a asumir gastos, decisiones o responsabilidades que corresponden legalmente al Concello de Culleredo. Gracias. Muchas gracias. Non sei se queren responder. Sí. Nada, sí, moi brevemente. Nada, dicirlle que recollemos o seu rogo, aínda que non compartimos a totalidade do que vostede expón, pois como responsable da área de deportes, dicirlle que analizaremos as cuestións que nos plantexa e lle daremos resposta. Moitas grazas. Sí, me puede decir qué es lo que no comparte. Non teño punto por punto que non comparto, pero evidentemente o que sí que lle podo dicir é que o acto que vostede fai referencia na súa exposición de motivos sí que é algo puntual e non é algo reiterado como vostede di en toda a súa exposición. No, no digo que sea reiterado, digo que se alargó en el tiempo. No, se refiere a lo del gasoil. Vale, pues lo del gasoil fueron 2 semanas en las que no se dio solución. No es que sea reiterado, es esa cuestión, pero fueron 2 semanas. Es mucho tiempo, ¿no?, para solucionar un tema de reponer un bidón de gasoil. Na súa exposición de motivos di non hai control suficiente, non hai seguimento efectivo, quero dicir, comenta que algo é reiterado e o que lle digo é que o que pasou co gasoil é algo que asumimos a nosa responsabilidade, pero que é unha cousa puntual. Entonces non estou de acordo con toda a exposición de motivos que fai, de calquer maneira, farémonos cargos do rogo que vostede, do que vostede plantexa e intentaremos darlle resposta o antes posible. Unha cuestión máis? Sí. Si é a tenor deste tema. Solo por curiosidade, señorita Pardo, como asumen a súa responsabilidade? É dicir, a concelleira de Deportes acaba de dicir asumimos a nosa responsabilidade, que me parece perfecto, simplemente era por saber como asumen esa responsabilidade. Moitas grazas. Que? Bueno, que me conteste. Se, Pagar o gasoil, porque non lle pagaron. E iso é unha forma tamén de asumir a responsabilidade. Se o van pagar do seu bolsillo, tamén non poden desembolsar vostedes do seu bolsillo para asumir esa responsabilidade. Pois é unha opción. Por exemplo. Me gusta. Sí, entonces repártanos, son vostedes 8, entre os 8, a escote, home, pois saldan unha deuda con un clube, verdade? E non lle fan a humillación de eses cartos a maiores de todos os que xa levan posto para determinadas cuestións. Provócalle unha gran risa e unha gran hilaridade, señor alcalde. É inconcebible que ter os rapaces duchándose en auga fría 15 días provoque risa. A mí eso non me provoca risa, o que me provoca risa é vostede con algunhas expresións que ten. De verdad. A mí dáme ganas de chorar. A mí vostede dáme ganas de chorar. Bueno, pois chore, hombre, chore. Algunha cuestión máis? A mí me gustaría preguntar, a propósito tamén de todo o que se está falando, porque non me acaba de quedar claro cal é o motivo polo que non se dou solución nese período de tempo e polo cal ao final o club tuvo que afrontar Mire, persoalmente. Yo vou a contar eu. Pois sería estupendo que o poderamos saber. É unha cuestión persoal, e despois empezamos que si disculpa pa aquí, disculpa pa allá. A persoa que leva as instalacións municipais, os sistemas de calefacción, etcétera, tuvo un problema grave persoal, que poden contrastalo, de acordo? Non vou a decir cal. Nos pensábamos que as instalacións estaban como tiñan que estar e por un problema persoal que tuvo, pois nos vimos efectivamente nesa situación porque tiña que estar a caldeira chea. Se iba a facer unha revisión efectivamente no polideportivo, concretamente de Almeiras, porque había que purgar, había que facer unha serie de obras que pensábamos que estaban realmente feitas. Pero permítanme que yo diga persoalmente que foi o que sucedeu, porque forma parte dunha cuestión que, bueno, pois é así. E inmediatamente despois, pois encheu a caldeira e hubiéramos buscado calquera outra solución para que os usuarios das instalacións puderan utilizar outras instalacións contiguas e non pasaran ese trago de ter que pasar por aí. Vale. Sí. Pero, mire, la caldera no se purgó porque quien echó el gasóleo fueron Pero no se los del club. Si no se purgó, llamar a una empresa de gasóleo para echar un poco de gasóleo a una caldera no tiene que hacerlo un fontanero, lo puede hacer Pero la un persona concelleiro, que lleva el alcalde o quien sea. La persona que llevaba el mantenimiento, nosotros pensábamos que ya estaba la caldera llena, que es la que lleva la responsabilidad de esa instalación. Pero si fueron 15 días, Bueno, señor pues alcalde, pensábamos que fueron estaba. 15 días. No. Bueno, yo no puedo entrar en detalles personales. Bueno, pero perfecto. Bueno. no son detalles personales. Yo trabajo en una empresa de gasóleo, a mí me llama cualquier persona y yo le doy un precio. Y si tenemos que servir, servimos como nosotros, pues todas las empresas de gasóleo que hay en Culleredo, en Cambre, Bueno, vale, en pues Abegondo, en donde sea. Y esa no es una excusa. No, no es una excusa. Y si ese fontanero no estaba bien, pues habría otro. Yo le digo lo que le digo, ¿de acuerdo? Y Ya. las empresas de gasoil no sirven al momento. Usted dice lo que quiere decir, no lo que es Yo, cierto. Si ya le dije lo que tenía que Ya, decir. lo que No quiere voy a decir. extenderme en ese tema. Vale. ¿No? Y hay otras instalaciones contiguas que se podían haber utilizado. ¿Alguna cuestión más? Gracias, señor alcalde. En la parte alta de la travesía Naveiras, en la parroquia de Sésamo, existe una recogida de pluviales de la tercera ronda bastante importante, que en la actualidad se encuentra completamente obstruida por la acumulación de maleza. La falta de limpieza en esa recogida y en las tajeas anexas provoca que la maleza impida el paso del agua, que no pueda circular con normalidad, y aumenta el riesgo de que se produzcan desbordamientos cuando llueve con cierta intensidad. Por todo ello, se ruega que se desplace un técnico municipal por la zona para evaluar la situación y proceder a su limpieza con la mayor urgencia posible. O bien se requiere la administración competente para que se ejecuten los trabajos necesarios con el fin de evitar que el agua se desborde por los montes y llegue a las viviendas próximas. No sé, concejal. Bueno, nada, decirle que los técnicos municipales ya se desplazaron por la zona, ya estuvieron hablando con la administración competente, que es Fomento en este caso, quedaron con ellos que iban a abrir, bueno, que iban a hacer los trabajos de limpieza. Me imagino que por temas de estos temporales que tenemos no empezaron, pero bueno, que si no lo hacen vamos a requerirle de manera formal por escrito. ¿Alguna cuestión más? Sí, Sí. yo. Gracias. El tercer Plan Estratéxico Municipal de Igualdade de Oportunidades entre Mulleres e Homes 2025-2028, aprobado por este Concello, establece como eje prioritario la detección precoz y la atención inmediata ante la violencia de género, apelando expresamente a la coordinación efectiva entre los servicios municipales y las fuerzas y cuerpos de seguridad. Sin embargo, a día de hoy, la Policía Local de Culleredo no está adscrita ni integrada en el sistema VioGén del Ministerio del Interior, herramienta clave para la valoración del riesgo, el seguimiento de las víctimas y la coordinación policial en los casos de violencia de género. Entonces, por eso tenemos las siguientes preguntas al Gobierno municipal. ¿Por qué motivo el Concello de Culleredo no ha integrado a la Policía Local en el sistema VioGén, pese a que el propio plan de igualdad aprobado por este ayuntamiento prioriza la atención inmediata, la coordinación policial y la protección efectiva de las víctimas de violencia de género? Si considera el Gobierno municipal que puede cumplirse de manera efectiva el eje 4 del plan de igualdad sin que la Policía Local disponga de acceso directo a la información, a la valoración del riesgo y al seguimiento de los casos que proporciona el sistema VioGén. Si tiene previsto el Gobierno municipal iniciar los trámites necesarios para la adhesión de la Policía Local de Culleredo al sistema VioGén, y en caso afirmativo, en qué plazo concreto se prevé dicha adhesión y, si es caso negativo, qué alternativa específica, formalizada y operativa ofrece el Gobierno municipal para garantizar la seguridad, la protección y el seguimiento de las mujeres víctimas de violencia de género en este concello. Gracias, alcalde. Breve, voy a ser breve. Es un tema que llevamos tiempo, lógicamente, valorando. La plantilla de la policía, como bien se sabe, a día de hoy se está reforzando, ya se incorporan 4 miembros, tenemos 3 más en la academia y van a posibilitar que podamos destinar efectivos para adherirnos al convenio con la subdelegación. Es cierto también que tenemos pendiente una reunión con la anterior subdelegada, con María Rivas, que con motivo del cambio se ha retrasado y la promoveremos ahora con el nuevo subdelegado del Gobierno. Y nuestra intención sí es adherirnos, lo fue siempre. Simplemente también quiero dejar claro que las competencias en VioGén son de Guardia Civil y Policía Nacional. Las policías locales pueden colaborar entre convenio, pero no pueden intervenir ni pueden, digamos, recabar pruebas ni demás. Simplemente colaboran. También tengo que decir que aun con los pocos efectivos que hubo en algún momento, no es la actualidad, ya no es así, la realidad actual no es, todas las llamadas que hubo de VioGén, la Guardia Civil tuvo el apoyo total de la policía local. Esos datos los podemos recabar, yo ahora mismo aquí no los tengo, pero se podrían recabar. La policía local siempre ha colaborado con los efectivos de Guardia Civil en problemas de VioGén, pero sí quien lleva y lidera es la Guardia Civil y la policía local colabora. Simplemente. La intención es esa, repito, en su momento nos hizo por falta de efectivos, teníamos ahora pendiente una reunión con la anterior subdelegada y propiciaremos una con el actual. Entiendo que la intención era esa porque en el plan de igualdad está recogido que en el 2025 iba a haber la adhesión de la policía local, o sea, ya era algo que estaba previsto, pero que entonces no se ha cumplido. No es que no se haya cumplido, bueno, pues primero que estamos en enero del 26, pero aparte hubo un cambio en la subdelegación y de hecho había una reunión cerrada, repito, con María Rivas, que es la anterior, y a raíz de ese cambio, pues ahora estamos esperando a que el nuevo subdelegado nos pueda dar una reunión y retomar este tema. Y también en ese eje 4, en el punto 2.3, en el que viene también la actuación de la adhesión al sistema VioGén, habla de la elaboración de 2 convenios con hoteles o hostales del municipio. Eso, que nos consta que ha habido alguna vez problemas con mujeres y con niños que han tenido que irse a otro ayuntamiento por carecer de esto, en eso se ha avanzado, porque también estaba previsto en el 2025, esos 2 convenios. Vamos a ver, como bien dices, Izaskun, eso viene en el Plan Estratégico de Igualdad y se incluyó porque este equipo de gobierno quiso que se incluyera. Es algo que tenemos en cuenta, es algo que nos preocupa, es algo que ya ha pasado, como tú bien dices, de tener problemas, no solo en temas de VioGén, en cualquier otro motivo de alguien vulnerable que tengamos que pernoctar en un hostal cercano o no cercano. Eso ya es otro debate, si tiene que ser cercano o no tiene que ser cercano, dependiendo del caso. Podría explayarme mucho, pero simplemente que es algo que este equipo de gobierno ya ha barajado. Si no lo hubiera barajado no estaría en el plan de igualdad, evidentemente. Y sí que sabemos que hay concellos que lo tienen, entonces estamos con un modelo, un borrador. El momento en que lo tengamos lo traeremos. Creo, no sé si tiene que venir a pleno. Si tiene que venir a pleno, entre todos lo valoraremos y si hay que corregir, modificar o adaptar, siempre con mucha prudencia, porque normalmente las personas que tienen necesidad de esos recursos son personas con una vulnerabilidad por un motivo o por otro. Pero si no, no está descartado, ¿eh? No está descartado, de hecho se está redactando. Esperemos que sea antes, o sea, que sea pronto cuando puedan traer esto y que cumplan lo que han ustedes escrito en el plan de igualdad. Bien, otra pregunta. Ah, perdón. Culleredo cuenta con asociaciones de política social de enorme valor y con una trayectoria impecable y una labor imprescindible para muchas familias. Sin embargo, pues, no sé, últimamente, por un lado, hemos conocido a través de los medios de comunicación que Adaceco se traslada a Coruña por falta de espacio y también por prensa sabemos que en octubre de 2025 se anunció públicamente que el Concello estudiaba la cesión de una parcela municipal de A Corveira a Aspanaes, reconociendo, pues, que sus instalaciones actuales son insuficientes y que la entidad necesita crecer para seguir desarrollando proyectos de vida para personas con autismo. Han pasado ya varios meses desde ese anuncio, entonces la pregunta es en qué punto exacto se encuentra la cesión de la parcela anunciada en octubre y si se ha avanzado algo más que el titular de prensa. Sí, se ha avanzado bastante más que el titular de prensa. No todo lo que quisiéramos, pero sí, no dependiendo de nosotros. Simplemente voy a hacer una cronología. El 20 de octubre del 25 se visita el centro de Aspanaes en Castelo. Es ahí donde, por parte de la corporación municipal, el alcalde les traslada la posibilidad de cederles una parcela en la Corveira. El 24 del 11 se visita la parcela con el técnico municipal y con miembros de Aspanaes. El 2 del 12, los miembros de Aspanaes, los miembros de la directiva, se reúnen con un técnico de urbanismo que les explica las condiciones de la parcela. El uso, bueno, metros cuadrados, edificabilidad, todos los datos que necesitaban para que ellos pudieran valorar si estaban interesados o no en esa parcela. A mediados de diciembre tenemos una reunión, la concejala de urbanismo, Marta Iglesias, y yo, con dos miembros de Aspanaes, un poquito para ver cómo podemos hacer esa cesión. Por las fechas que eran, nos emplazamos para enero. Ahora en enero, uno de los miembros directivos lo que nos trasladan es que tuvieron ayer la reunión de la Junta Directiva en donde decidían la aceptación de eso y las posibles vías de financiación, con lo que creo que hoy mi compañera Marta habló con uno de los, bueno, las personas con las que nos reunimos y creo que aceptan la cesión de la parcela. Y entonces, a partir de hoy, porque la reunión fue ayer de la Junta Directiva, a partir de hoy o de mañana, lógicamente desde el área de urbanismo se empezará con todos los informes oportunos y pertinentes. Pero bueno, no había una decisión, no había un acta de la Junta Directiva de Aspanaes aceptando la cesión. Entonces, no se inició nada. ¿Más? Sí, sí. Tenemos también un ruego. En marzo del año pasado, este pleno aprobó por unanimidad una moción del Grupo Municipal Popular para actuar de forma urgente en la urbanización de Aguas Mansas. No era una recomendación ni una declaración de intenciones, era un acuerdo plenario con actuaciones concretas. Hoy, casi 11 meses después, la realidad es incuestionable porque no se ha cumplido absolutamente nada. Y no lo decimos nosotros, lo dicen los vecinos que se han visto obligados a salir a la calle dos veces, en junio y ahora de nuevo en enero, porque siguen conviviendo, con baches, con socavones, con maleza, con aceras rotas, con basura acumulada y situaciones de inseguridad vial que ponen en riesgo a peatones y conductores. Por todo ello, desde este grupo formulamos el siguiente ruego para que conste en acta que el alcalde deje de incumplir los acuerdos plenarios y ejecute de manera inmediata las actuaciones aprobadas en marzo para la urbanización de Aguas Mansas, que se asigne una partida presupuestaria comprometida y se establezca un calendario público de actuaciones con plazos concretos para que los vecinos sepan cuándo se va a cumplir lo aprobado. Consellero. Sí, gracias. Bueno, yo, viendo este ruego, pedí información a los servicios técnicos porque no, bueno, estoy un poco al tanto de las cosas que se van haciendo en las diferentes urbanizaciones, pero pedí el informe para saber todas estas actuaciones que se hicieron antes de final de año del 2025. Entonces, bueno, paso a redactarlas. Se hizo el rebacheo integral de toda la urbanización. Se hizo una señalización viaria para la mejora de seguridad en el cruce que viene de la calle Río Mandeo con Río Miño, que es en el cruce que viene de Rías Altas, del colegio. Se hizo el desbroce general. La empresa de jardinería, además de hacer el mantenimiento continuo, el día 29 y 30 de diciembre estuvieron haciendo tareas de mantenimiento y el día 2 de enero repusieron las tuyas secas en el perímetro del parque infantil. Respecto a las limpiezas, justo coincidiendo con el desbroce general, cuando terminaron los desbroces, hicieron una limpieza integral de toda la urbanización. Además, esta propia empresa pasa todas las semanas haciendo vaciado de papeleras y viendo las zonas sucias que proceden a limpiarlas. El tema de la limpieza del río, ya lo sabemos todos lo que pasó. Justamente hoy llegó la autorización, esta mañana a las 2 del mediodía, hablando con la técnica municipal, que fue cuando nos lo comentaron y nos llegó la autorización, ya se están programando los trabajos para que en cuanto las condiciones meteorológicas lo permitan se pongan a hacer los trabajos de la limpieza del río. Y bueno, después nos quedaba el tema, lo único que no tenemos es el tema de la propuesta para el arreglo de las aceras, porque los técnicos municipales están haciendo un estudio para saber cuál es la inversión que tenemos que hacer en todas esas aceras. Después, yo creo que todo esto que se hizo, quiero decir, ustedes dicen que no se ha cumplido nada. Nosotros, nosotros lo que decimos, trasladamos lo que nos cuentan los vecinos. Los vecinos siguen descontentos con la actuación que se ha hecho ahí. Entonces, A lo mejor lo que tienen que valorar es si realmente lo que dicen esos informes y esos papeles es cierto y se ajusta a lo que allí los vecinos perciben. Nosotros no venimos a inventarnos nada aquí, nuestra función de oposición es a trasladar las demandas que nos trasladan a nosotros los vecinos que viven en esa zona y que el otro día no es que fuesen dos vecinos ni tres vecinos, es que estaba prácticamente toda la urbanización en la calle. Nosotros lo dejamos encima de la mesa. Hablen si no ustedes con los vecinos y que vean realmente las necesidades que tienen y si lo que han hecho es suficiente o no para satisfacer esas necesidades. Solo eso. Bueno, yo he hablado con algún vecino también y claro, es que a vosotros os dicen una cosa, a mí me trasladan otra. Nosotros hemos pasado por allí y, a ver, vosotros cuando traéis estos ruegos, nosotros volvemos a pasar. Los técnicos municipales vuelven a pasar para saber si está bien o no está bien. Quiero decir, nosotros repasamos las cosas. Pero bueno, yo creo que, por ejemplo, la realidad no se ha cumplido absolutamente nada. Solamente un detalle, si solamente es ir allí y, o sea, pero es que las papeleras están así, están todas rotas, o sea, es que no es algo que se ve con un único paseo, que vaya usted por allí y ya ve cómo están las aceras, cómo es, bueno, las aceras ya asume que no han hecho nada, pero, o sea, de verdad, si no es algo que nos lo estemos inventando, es solamente vaya por allí y arréglelo. Aceras y papeleras. Después roto, más no hay nada. Los baches se rebacheó antes de acabar. Volverán a salir. Ahora, es verdad que alguno estaba volviendo a salir, pero toda la urbanización quedó rebacheada antes de final de año. Es que, señor Liñares, es lo que estamos hablando de las otras zonas. Lo que no pueden ustedes es rebachear y que en menos de 4 meses esté otra vez todo levantado. O sea, ¿pero qué quiere? ¿Que los vecinos estén contentos, rebachean, que dure 2 meses el...? Hombre, por favor. ¿Alguna cuestión más? Hoy, esta tarde, hemos recibido por fin, después de creo que mes y pico de espera, la respuesta a las comunicaciones con la Diputación sobre los proyectos financiados por distintos POS de distintos años. En ellos, resumiendo, la polideportiva de Plaza Europa, el pabellón de Tarrío y la cubierta de las Brañas. Nos han dado esa información. Lo que dice la contestación de la Diputación es que aceptan la renuncia del Concello a esa subvención y que hemos perdido, en resumidas cuentas, que hemos perdido casi 700.000 euros porque ustedes no han sido capaces de terminar y de ejecutar unos proyectos que habían sido financiados por la Diputación. Entonces, ante eso, o sea, ¿qué responsabilidades políticas se van a asumir por esta falta de gestión? Nosotros queremos que se depuren también responsabilidades técnicas y que se explique quién informó favorablemente esos proyectos que acabaron siendo inviables, que fue la justificación que pusieron ustedes para renunciar a la subvención. Y que se dé cuenta en este pleno qué medidas concretas se van a adoptar para garantizar que Culleredo no vuelva a perder ni un solo euro por esta forma de gobernar. Bien, las inversiones a las que usted hace referencia serán repuestas en otro plan de obras y servicios, ¿eh? Sí, se recuperará, sí, sí. A ver, sí, señor alcalde, en la respuesta de la Diputación, vale. Ese dinero ya se metió en lo que sería el remanente para repartir en los siguientes posadicionales. Claro que se reparte, pero no para Culleredo, para el resto de los ayuntamientos de la provincia. Para Culleredo, sí. Pero si, entonces, si la renuncia de la cubierta de las Brañas y la renuncia de la Plaza Europa fue en el 2023... A la cubierta de las Brañas no se renunció a nada. Fue en el 2023. Desde el 2023 la Diputación no nos ha dado entonces el dinero de... Los fondos que no se destinan porque por diferentes motivos no se pueden ejecutar las obras por plazos, se pueden recuperar. Se pueden recuperar. En adicionales, sí, sí. Pero es lo que le estoy diciendo, en adicionales de, donde todos los ayuntamientos les sobra dinero que no han ejecutado y van a esa bolsa, se reparte entre todos los ayuntamientos de la provincia. E íntegro. Ay, Dios mío, señor alcalde, pero ¿cómo puede usted decir estas cosas? Sí. O sea, los 700.000 euros que ha renunciado porque no ha sido capaz de ejecutar esos proyectos, nos los va a dar la Diputación íntegros. Los reintegrará, claro. ¿Y cuándo? Sí. Bueno, hay que verlo. Hay que verlo, o sea, todavía no está confirmado tampoco. O sea, pero esto es una tomadura de pelo, es que a usted no se le cae la cara de vergüenza pero ¿cómo es una decir tomadura de esto. pelo? Pero usted, ¿qué quiere que le diga? Lo que quiero oír. No, quiero que asuma responsabilidades y que diga que esto ha sido una gestión negligente y que es una vergüenza que un ayuntamiento como Culleredo pierda 700.000 euros de una subvención de la Diputación. Es una vergüenza que se repita lo mismo en tres proyectos distintos. Eso es lo que quiero que diga, que asuma alguna culpa. Eso es lo que quiero oír, no lo que quiero No, que asuma alguna culpa y alguna responsabilidad, que es lo que tiene que hacer como alcalde de Culleredo. Usted sabe que no es así. ¿Alguna cuestión más? Bien, se levanta la sesión.